vamos a dar inicio á sesión plenaria. Antes, vamos a poñer todos de pé e agardaremos un minuto de silencio, como ben dixo o portavoz do Partido Socialista, polas vítimas de Valencia, vale? Moitísimas gracias. Ben, o asunto que nos trae hoxe é a sesión plenaria ordinaria. O expediente é o 2024-G010/000015. Orden do día, señora secretaria. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións do 17 de xullo de 2024 e 2 de outubro de 2024. Algo, José Manuel? Roberto? Juan? Ben, enténdese como aprobadas. Siguiente punto, 1.2. Expediente 2024-T002/000020. Expediente 2024 mediante transferencia 5/2024. Área de gasto 9 ao área de gasto 1. Este ditame establece na súa parte dispositiva. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos 2024 mediante transferencia de crédito número 5/2024 por un importe total de 170.207,40 euros, segundo o desglose que aparece na táboa. Segundo, proceder á publicación no Boletín Oficial da Provincia do anuncio polo que se expoña ao público expediente de acordo adoptado, facendo constar que por prazo de 15 días hábiles os interesados indicados no artigo 22.1 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril poderán examinar e formular as reclamacións aos que se refire ao apartado 2 do citado artigo. Terceiro, a modificación de crédito considerarase definitivamente aprobada se durante o período de exposición ao público non se presentan reclamacións, entrando en vigor previa inserción no Boletín Oficial da Provincia dun resumo por capítulos. Cuarto, facultar ao alcalde presidente ou concelleiro en quen delegue para levar a cabo os trámites necesarios para a consecución dese fin. Ben, neste primeiro punto de orden do día traemos unha transferencia de crédito por un importe de 170.207,40. Que significa isto? Área de gasto número 9, onde temos gastos de personal, intervención, tesorería, servicios administrativos, temos un sobrante de 170.207,40 e pedimos autorización ao pleno para traspasalos á área de gasto número 1, onde temos servicios públicos básicos. Entre outros, pois, servicio de extinción de incendios, urbanismo, alcantarillado, maquinaria, instalacións técnicas, accesos a núcleos de población, tratamentos de residuos e administración xeral. Ben, ten uso da palabra José Manuel Poseverdes. Boas tardes. En principio, recordar que é a modificación de crédito número 20. Vamos a repetir máis ou menos o de todos os plenos. É dicir, era un presuposto maravillosamente feito, pero non estaba tan maravillosamente feito. De feito, no último pleno tamén houve unha modificación de créditos e recordarlle que do último pleno non podemos aínda ver o vídeo do último pleno, non sei o porqué, no que se falaba precisamente destas modificacións e no que falaba vostede de que empezara con 4 millóns de deuda, despois nas prensa aparece que non hai tanta deuda, depende que periódico sexa, depende que día fale ou do ben que este. E
E simplemente, pois que non teño máis que... Está ben que se faga a transferencia, por suposto, sobre todo para zonas, para partidas nas que falta cartos, habendo superávit en outras. Nada máis. Ben. Roberto, ten uso da palabra. Votaremos a favor desta transferencia. Juan, ten uso da palabra. Partido Socialista, os heróis. O alcalde sigue sin chamar o Partido Socialista desde que tomou posesión da alcaldía para negociar ningún tipo de medida a favor do pobo de Ponteceso, ningún tipo de inversión e ningún tipo de iniciativa na que poda haber un certo consenso. Nos xa lle dixemos que íbamos a cambiar a maneira de colaborar co goberno apoiando as modificacións de crédito e os extrajudiciais se non daba ese paso. E máis, bloqueounos a convocatoria de plenos extraordinarios con un informe xurídico bastante a medida dicindo que as mocións que nos presentábamos eran robos. E vemos que hoxe trae na orde do día unha moción de Adiante por Ponteceso para modificar a ordenanza da auga na que non hai ninguna proposta de ordenanza. O sea que eso non é un robo, eso sí que é unha moción que se pode traer a pleno. Están facendo unha política totalmente contraria a darlle participación democrática á oposición. Máis motivos para votar en contra desta modificación de crédito. Evidentemente que unha modificación, aínda que se esconda con urbanismo e outras partidas, é unha modificación para pagar facturas atrasadas de enerxía eléctrica. Pero que pasos dou vostede como alcalde para mitigar esta factura eléctrica tan onerosa que ten o Concello de Ponteceso? É dicir, nós estamos en contacto con moitos concellos gobernados polo PSOE na provincia e periódicamente falamos cos alcaldes e coas alcaldesas. Como xestionades os contratos de enerxía eléctrica? Pois vemos que as tarifas que manexan coa licitación da FEM son menos da mitade das que está pagando o Concello neste momento pola enerxía eléctrica. É dicir, están pagando a enerxía a máis do doble que o precio comercial, que pagaría calquera cidadán ou calquera empresa de Ponteceso. Despois saímos pola mañá ás 8 da mañá, ás 8 menos cuarto, ás 8 e cuarto, cando os rapaces van á escola, cando os traballadores e as traballadoras van aos comercios a traballar, e tamén ás 8 da tarde volvemos cando anoitece e vemos que moitas rúas dos centros urbanos están a escuras. É dicir, non se está traballando ben co alumeado público. En rúas como a Rúa Real de Corme hai moitas protestas porque o alumeado é insuficiente, o cal tamén provoca problemas para a seguridade vial. O Concello non fixo nada nesta legislatura para aliviar esa factura eléctrica. Por exemplo, ten un proxecto que foi licitado na legislatura anterior de casi 80.000 euros para a renovación de todo o alumeado público. Nese momento, unha concelleira que agora forma parte do Partido Galego e o Partido Popular votaron en contra dunha subvención de 2 millóns de euros do IDAE para a renovación de todo o alumeado público municipal do Concello. Ben, pois esos concellos do PSOE, moitos da Costa da Morte, Cee, Vimianzo, por exemplo, que si renovaron o alumeado municipal, están hoxe gastando 10 veces menos en alumeado do que gasta o Concello de Ponteceso. E aquí o único que sabe facer é modificar crédito con cargo ao remanente. Remanente que vostede di que non existía. Polo cal son todos motivos para votar en contra desta modificación de crédito. Ben. Por responder por orden, desde o mitade do ano, José Manuel reconocín que había erros no presupuesto, volvo a dicilo públicamente, o presupuesto ten erros, é o meu primer presupuesto, en algunhas das partidas están mal dotadas. Recoñezo, espero no próximo presupuesto, se estou aquí, intentar mellorar bastante certas partidas. Xosé Lois,
eu dixenlle a vostede porque non me sentaba con vos. Dixenlle, e volvo a repetir públicamente, non me podes sentar con alguén que me grava. Non podes sentarme con alguén que me grava e pon o que lle dá a gana nas súas redes sociales. Volvo a repetir diante de todo o mundo. Non confío nunha persona que me grava. Non confío. E que pon a parte que usted lle dá a gana. Usted corta un vídeo e cando eu digo aquí que non vou vir aquí sin percibir o meu salario, usted corta a parte que lle interesa e pon a parte que lle interesa. Eu non confío en usted. Non podo confiar en usted. Dame feitos para non confiar. Entón, non me pida unha reunión. Non vou ter unha reunión. Prefiero deixar de ser alcalde. Non pasa nada. Eu teño para onde ir traballar. Pero non me vou a sentar con ustedes en toda a legislatura. Díxono e manteño. Non me vou a sentar con ustedes. Olvídense de min. Así de claro. Proposta de Andrade, de Adiante por Ponteceso. Se viñera a Comisión de Transparencia, se viñera, Roberto, trouxo esa proposta que usted di ora que traigo eu pola porta de atrás, trouxo aquí e discutímola. E estuvemos falando das distintas formas de ver a tarifa de agua. Trouxo Roberto. Tuvemos xa unha reunión, Roberto amasou no meu despacho falando dos problemas que teñen os comercios de Ponteceso porque pagan unha tarifa de comercio, vale, unha tarifa de comercio, deberían de pagar unha tarifa de comercio e están pagando unha tarifa de industrial. Usted tuvo 8 anos no poder. Por que non cambiou eso? Por que non cambiou o uso de industrial a comercial? Por que non fixo? E venose criticando esa moción de Roberto. Facturas atrasadas de electricidade. Hoxe traigoas. Sabe de quen son? De ustedes dous. É que é incrível o que usted me está dicindo. Facturas atrasadas de electricidade, resulta que traigo hoxe casi 200.000 euros de luz e son todas súas. E usted fálame de que escondo facturas atrasadas de electricidade. Ustedes de verdade teñense que mirar, Teñense que mirar. Porque por encima, ainda di, con toda... Teño aquí o expediente todo de IDAE, porque me repitiu 20 veces. 20 veces, o expediente de IDAE. Eu non teño culpa desto, Eu teño claro que desto non teño culpa. Vale. Sabe quen ten a culpa máis grande? Vostede. Porque destruiu un goberno. E porque a xente que... Usted tuvo unha maioría absoluta clarísima. Ustedes dous tuveron unha maioría absoluta clarísima. E foron ustedes quen tiraron isto máis outros proxectos deste Concello. Non José Manuel Mato, nin os actuales equipos de goberno, Non, foron vostedes. Entón me viña falando a mí dun IDAE. Usted fálame de Mónica de Vimianzo, non? Sabe os problemas que tuvo Mónica de Vimianzo para cobrar o IDAE do goberno socialista. Cabana está sin cobrar a subvención do IDAE do goberno socialista, que goberna lá en Madrid. Está sin cobrar. Sabe os problemas que teñen? Eu sei, non sei porque falo con Mónica, mas falo co alcalde de Cabana. E comentan os problemas que están tendo para cobrar 900.000 euros do IDAE. Entón, se queremos ser serios, seamos serios. Vale? Eu recoñezo que o presuposto deste ano ten erros. Culpa única e exclusivamente miña. Vale? Dotei con demasiada aportación algunhas partidas e outras deixinas escasas. Estou aquí para dicir a verdade. É culpa de José Manuel Mato. Pero depois me veña con estas cousas, Non me veña falando de IDAE, non me veña falando de licitación da FEN. Non xa falamos que a interventora da licitación da FEN, xa o falamos. Pero usted estuvo pagando 8 anos a electricidade tal como está agora. Eu non fixo ningún cambio na electricidade deste Concello. Vou non facer, se fixo auditoría. E vou facer cambios, claro que vou facer. Espero na próxima anualidade poder facer cambios. Importante esa parte. Ben. José Manuel, ten algo máis que decir? Roberto? Juan? Agradecerlle unha vez máis ao señor Carballido. Sempre que pode saca sobre a miña compañera. A miña compañera estaba nunha formación que era a súa. Por motivos obvios, non só ela, sino 5 dos compañeros marcharon. Non creo que fora todo culpa deles. Non creo que fora culpa deles. Xa yo dixen máis veces, e xa yo dixen que me parecía o seu xa unha obsesión. Cando usted fala do IDAE, que lle tiraron para atrás 2,5 millóns, usted non di que eles propoñían de votar a favor do IDAE.
presentaban, non me quero engañar, non sei se 11, se 13 enmendas que había que cambiar para que parecera que era imparcial e non conforme usted estaba presentando que parecera que iba directo a acción legal. Usted non nos quixo oír, e como solía facer nese momento, usted traía as cousas para que os outros lle votaran en contra e usted está de victimismo. As queixas da Rúa Real de Corme, dase a casualidade que neste goberno hai 2 concejales de Corme, debería levar todas a usted. Pero digo unha cousa, a Rúa Real de Corme non cambiou o alumbrado, xa non lle vou dicir para máis, pero para menos tampouco. É o mismo o alumbrado que usted durante 8 anos. Usted non puxo nin quitou unha farola na Rúa Real de Corme. Así que non pode ir a luz a menos. Non pudo ir a luz a menos. Se nós non veríamos para nada o alumbrado. Pasa que usted ven aquí e sigue na súa idade do seu victimismo que xa tiña como goberno. Que sacou unha maioría con 8 concejales en menos dun ano, quedase con 3 naves e sigue con ese victimismo. De feito, outro día usted, polo que me contaron, que eu non podía estar na sesión. Marchou dicindo de aquí que había falta de democracia neste concello, que non se respetaba. Como que non se respetaba? Como que falta de democracia? Non creo que houbera outro concello en Galicia con máis democracia. Usted con solo 3 concejales foi alcalde aquí durante 4 anos. Con solo 3 concejales. Mire se este concello é democrático. Gracias á lei de votación que existe proposta polos 2 partidos grandes que son os grandes beneficiados da lei electoral. E así aguantou usted. Pero en menos dun ano pasou de 8 concejales a 3. E usted siga, sempre culpa dos demais. Faga alguna vez, examínese a usted mismo. Juan, terminou o seu tempo. Señor Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, por responder ao alcalde as alusións, mire, eu creo que o grupo de goberno xa leva tempo gobernando Ponteceso. Entón, está moi ben facer revisión do que se fixo, do que non se fixo, do que se podía facer, pero o pobo quere solucións. Vale? Igual que vostedes, na administración do orzamento que fan desde que gobernan este concello, con probas da conta xeral de 2024, decidiron aumentar o gasto en políticos e en persoal, non para todos os traballadores, para certos traballadores que vostedes deciden dándolles complementos en 330.000 euros, vale, que é un aumento moi grande en só un ano, e casi un 20% de aumento da partida destinada a sueldos, a gasto do Concello en sueldos e máis en políticos. Igual que deciden gastar esos 330.000 euros a maiores, tamén podían decidir, a ver, como vamos a facer para mellorar o alumbrado, para aforrar na factura da luz? Non fixeron nada. O alcalde dixo que o van a facer, que xa falou coa interventora, pero hasta ahora nada de nada. Entón, nós o que lle estamos pedindo é, igual que na legislatura anterior se conseguiu esa subvención de 2 millóns de euros, vale? Que esa subvención, cando se rechazou no pleno, podíase argumentar que viña dunha rotura política. A ver, eso, un concejal cando vota ten que saber o que vota. Si vota rechazar 2 millóns de euros do seu pueblo, este nun partido ou este noutro, a ver, cando é unha cousa de interés general, o PSOE, inda que este na oposición, non vai a votar en contra do Concello. Se veñen 2 millóns para Ponteceso, a quen se lle ocurre votar en contra? Pois hai concelleiros neste pleno que votaron en contra. É claro que lle molesta que se lle recorde, pero de verdade, alcalde, nos pedimos solucións. Está pedindo que aprobemos unha modificación de 170.000 euros para facturas de alumbrado e de gasto de corriente. Estamos lle dicindo que está pagando máis do doble, máis do triple pola luz, e que o alumbrado é malo e encima gasta moito. Que fixo desde que entrou na alcaldía para mellorar isto? É o que lle estamos pedindo. Estamos lle pedindo eficiencia na xestión, nada máis. Igual que ten eficiencia para subirse o sueldo
de políticos e máis de certos empleados do Concello a dedo 330.000 euros en un ano solo. Que mire, con esos cartos, mire se podía facer. E mire, cando falemos da moción da auga, vostede di que non cambiamos a moción. Mire, o que fixemos nós, con moito esforzo, a pesar da deuda do Concello e de todas as inversións que se fixeron, foi congelar os impostos en Ponteceso durante 10 anos. Foron 2 anos da última etapa de fondo, coa campaña tan forte que lle fixemos acabou o seu tempo. o PSOE, APIN e o BNG en contra da subida de Chamo a impostos, atención a primeira vez. e conseguimos parar 10 anos a subida Estoulle dicindo que tributaria. acabou o seu tempo. Ten que respetar. Levamos 1 ano e 6 meses gobernando. Cando un minte é un mentiroso. Estoulle chamando eu. Usted é un mentiroso. Salarios. José Manuel Mato, 36.000 euros. Constantino Fernández, 32.400. Marisé, 27.000. Raquel, 16.200. Total, 111.000. Xosé Lois, 47.758. Teniente alcalde, 23.800. Teniente alcalde, 23.800. Concelleira, 14.280. Concelleira, 14.280. Total, 123.918. Se sabe restar, usted tivo máis gasto que nós. Outro goberno seu. Un concelleiro, 37.000. Outro concelleiro, 18.600. Outra concelleira, 17.200. Outra concelleira, 17.200. Outro concelleiro, 17.200. 107.200. Políticos, anualidade 24, 122.926,09. Personal, 1.499.473. Usted gobernando, 74.000, cando lle quitaron o salario, 2.190.000 en personal. Ano 19, que gobernaba usted. Políticos, 158.401. 158.401. Personal, 1.689.286. Ano 2015, que tamén gobernaba usted, entrou usted naquele goberno, políticos, 131.653, personal, 1.580. Isto son datos. Isto son cuentas. E sabe que? Todo o que non son cuentas son cuentos. Iso é o que fai usted, cuentos. Usted engaña a xente. Usted engaña a xente. Estes son datos que acabo de sacar, fai media oriña. Que non os invento eu, que están cargados no presupuesto do Concello. Isto non me invento eu, Usted está dicindo que nós costamos 300.000 euros máis, cando, só en políticos, somos moito máis baratos que eran ustedes, en personal, que usted dixo outro día no medio de prensa, personal de élite, usted dixo personal de élite, usted sí que lle daba as productividades ao personal de élite, usted sí que lle daba, eu non, Eu, a persona do GES ten productividade, unha persona das oficinas generales ten productividade, unha persona que está traballando no alumbrado ten productividade. Esa xente que ten productividade, as que traballan, non os meus amigos, Aquí non levan as productividades os meus amigos, Aquí levan productividade as persoas que asumen cargos de outras persoas, máis a xente que traballa fora de horas. Esa xente que leva a productividade. Pero non lle estou dando a productividade aos meus amigos. E os datos, tenos aquí. Queda grabado este pleno, Este pleno queda grabado. Acábame de dar este dato, fai media hora, señora interventora. Dos presupuestos, Usted ven aquí, ora dixo, xa o dixo outro día na prensa, 300.000 euros máis. Non minta. O que minte é un mentiroso. E usted, tú lle chamando eu, usted é un mentiroso. Isto é o boletín oficial da provincia. Están publicados o meu salario, e máis os meus compañeros, igual que o seu, e máis o señor Eiroa, máis algúns membros máis do goberno, cando tuveron no goberno. Están publicados os salarios, A xente pode o ver. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Vale, considérase aprobado. Siguiente punto de orden do día, señora secretaria. Expediente 2024/T002/000-021. Aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 21/2024, suplemento de crédito 3/2024. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro,
Aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 21/2024, suplemento de crédito 3/2024, por importe de 172.755,63 euros, financiado co remanente líquido de tesorería de acordo co detalle que se desglosa na táboa. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio no BOP polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no plazo dun mes. No caso de non presentarse reclamación durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido de Lei Reguladora de Facendas Locais. Ben, traemos ao Pleno para que se someta a votación o suplemento de crédito número 324 por un importe de 172.755,63. Para que a xente do público entenda, estas son partidas onde o alcalde se equivocou e dotounas de crédito insuficiente. E agora temos que pedir a autorización ao Pleno para modificar o crédito, vale? Por un importe de 172.755,63. Ben, José Manuel, ten uso da palabra. Corto. No, que digo que xa vai haber xa a historia PP-PSOE de novo, o mismo rollo de todos os días, entón vou pasar. Porque menos do que se trata, do que se trae aquí, falamos de todo. De se un mentireiro, de se onde falta algo, eu alucino. Entonces, vamos deixarlo. Roberto, ten uso da palabra. Nun exercicio de responsabilidade cos meus veciños, votarei a favor deste punto a fin de garantir a estabilidade institucional e orzamentaria do noso Concello. Juan. Xosé Lois. Ben, vou continuar coa exposición, porque antes me quitou a palabra. Fíxese vostede que diferencia ten de dicilo hai 2 minutos a dicilo agora, pero agora continuo. Ben, o que minte é vostede. O que minte é vostede. Sobre o soldo do alcalde, primeiro. Eu fui un alcalde 8 anos. 6 sin sueldo. 6 sin cobrar. E 2 cobrando. Sabe cal é a diferencia? Cando eu cobraba, me dedicaba ao Concello. Vostede cobra e máis dedícase á súa empresa. Esa é unha diferencia moi importante. Pero eu non, se se fixa na exposición inicial, o PSOE non atacou o seu soldo en concreto. Nin o soldo de ningún concejal, nin concejala. Dixémoslle que vostede, coa conta xeral na man, aumentou o gasto en persoal e o gasto en gastos políticos en 330.000 euros nun ano, con respecto á conta xeral do ano anterior. Na tabla comparativo das dúas contas xerais. É dicir, que está vostede nunha espiral de gasto. E di vostede que na nosa época había moito gasto en persoal. Fíxese, mire, por exemplo, a limpeza viaria, o Concello, na legislatura anterior, non a facíamos cun contrato menor de 3 meses que xa está moi vencido, que xa cando o fixo sabía que se iba a vencer ese contrato, porque en 3 meses non lle iba a dar tempo a sacar a limpeza viaria, vale? Xa o fixo sabendo que o iba despois deixar aí en precario, ou, digamos, outras palabras, sino que o facíamos con persoal propio. Además, o Concello, o goberno anterior, negociou un convenio para ingresar 60.000 euros ao ano para un plan de empleo social. Ese plan de empleo social subía o gasto de persoal, pero era un gasto social. Daba oportunidade de que moitas persoas do Concello de Ponteceso, que eran todos veciños e veciñas deste Concello, os que entraban no plan de empleo social, podían ter un empleo e máis insertarse laboralmente. Nós o que estamos alertando é de que está pedindo modificacións de crédito para aumentar o gasto, pero non está sendo eficiente na medida de gasto. Entonces pedímoslle, exigímoslle eficiencia. E non minta sobre a etapa anterior. E vostede aumentou nun ano o gasto político e en sueldos de complementos en 300 e máis de 300.000 euros. Un 19%, casi un 20% de aumento nun solo ano, o cal é un aumento que non pasa en ninguna administración. E mire, os soldos
para facer subidas retributivas, o que hai que facer é unha relación de postos de traballo na que se evalúe de forma obxectiva e de forma negociada coa representación sindical e cos grupos políticos con representación no pleno as retribucións. E non dicir, démoslle a este que me parece que traballa a máis horas e démoslle a este porque as emerxencias son importantes. Claro que son importantes, estámoslo vendo, importantes que son, non? Pero non decir, vamos a subir en 330.000 euros, que se non é o PSOE que o denuncia, vostedes moi caladiños o facían, pero na conta xeral aparecen esos datos. E por iso ímos a votar en contra das modificacións de créditos. E hai que ser serio. Ou hai vontade de negociar e de reunirse e de chegar a acordos, ou senón, calquera excusa nos vale. A excusa das grabacións é unha excusa como outra calquera. Podía decir que vimos despeinados as reunións ou que non traemos chaqueta. Entonces que non se reúne. A ver, alcalde, hai que ser un pouco serio. Ponteceso ten unha serie de problemas moi importantes, como a perda de población, como a crisis do comercio, como a falta de vivienda, porque hai falta de vivienda en Ponteceso, vale? Porque hai fuxida de xente xoven, porque hai un polígono industrial que non ten unha ampliación, que está quedando sin suelo. Pois temos que abordar esos problemas, sentarnos e negociar, porque antes sí que falábamos e chegábamos a acordos, e agora de repente subímonos aí un pedestal e xa non podemos falar. Alcalde, nós defendemos outra maneira de pensar, e mentras tanto, se elixe pola confrontación, ímoslle votar en contra das modificacións de créditos, e ímoslle mirar os gastos para que sea eficiente no gasto que faga o Concello. Ben. A cuenta general que se aprobou foi no do 22 e a comparativa é do 23 co 22. A mitad da cuenta general do 23, acórdase quen foi o alcalde? Hasta junio, usted acórdase quen foi alcalde? Todo 23, perdón, acórdase quen foi alcalde? Entonces, non me fale da cuenta general. Vale. En canto aos salarios, desde que eu estou aquí, non se incrementou unha sola persona o personal deste Concello. Temos 2 municipales no presupuesto que non usamos. Tiñamos en medio ambiente unha persona máis que agora non temos. Tiñamos un tax que usted trouxe de outro Concello, ben pagado, que agora non temos. En cambio, hai que dotar igual. Vale. Fálame de RPT. Cantas veces trouxe o RPT usted? Nós adjudicamos a RPT esta semana. Vale. Nós temos adjudicado a RPT deste Concello. Eu voume deixar a vida para intentar chegar a un acordo cos funcionarios e co personal laboral deste Concello. Vale. Pero usted recrimíname a min nun ano e 6 meses que levo aquí a RPT. Usted trouxe 2 veces aquí a sentarse con funcionarios en 8 anos e non fui capaz de chegar a un acordo. E usted, cando tuvo salario aquí neste Concello, usted puxo o seu salario máis alto da historia dun alcalde neste Concello. Usted puxo, acórdese, está aquí publicado no BOP. Isto é o BOP, isto non é un papel que imprimin eu, isto é o BOP, señor Lois. 47.758,30. O salario máis alto dun alcalde no Concello de Ponteceso. Iso foi o que se puxo usted. Eu teño unha cualidade, non minto. Eu dixen en campaña electoral que non iba a deixar a miña empresa. E eu volvo a repetir, eu non vou deixar a miña empresa. Teño claro. Pero eu levántome todos os días ás 5 de mañá. E dedícome a traballar, que non estou nas redes sociales, nin estou de comedia. Eu dedícome a traballar todos os días. Vale, así que non cuestiono o meu traballo e o seu salario está escrito nun BOP. Vale. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bien. Seguinte punto de orden do día, por favor. Expediente 2024 T002/000022. Aprobación inicial do expediente de modificación de crédito 22/24, crédito extraordinario 4/2024. O ditame establece na súa parte dispositiva aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 22/2024
2024, crédito extraordinario 424, por importe de 2.178,64 euros, financiado co remanente líquido de tesourería de acordo co detalle que se desglosa na táboa. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio novo polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado expediente, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Ben, modificativo de crédito, crédito extraordinario número 4, partidas non existentes por valor de 2.178,64. Ben, José Manuel. Roberto. Lamentamos a manipulación do señor García Carballido que fai dos datos económicos a fin de elaborar un relato aparentemente coherente que nada ten que ver coa realidade. Eu quero recoñecer o traballo efectuado polos traballadores do Concello e vou apoiar as productividades e gratificacións que están percibindo e que están redundando nun mellor funcionamento do Concello e que demostra unha mellor xestión do mesmo, a diferencia do que ocorría co anterior goberno do señor García Carballido. Vou a votar a favor deste punto. Moitas gracias. Partido Gallego. Vou a traer as palabras de Iroa, con moita razón. Rogaríalle que lle recordara ao señor Carballido que en diferentes puntos hai que ceñirse ao punto do día e non traer o discurso da casa preparado en cada punto do día, ir dividindo parte por parte, porque así vamos chegar a unha hora na que nos vai dar o tempo de marchar para a casa, porque sabemos que pasado unha hora non se pode seguir aquí no pleno. Habría moito que decir en todo o que el ven dicindo, pero bueno, vamos pasar xa deso. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, en primeiro lugar voulle responder ao representante de Adiante por Ponteceso. Vostede é unha persoa que é representante sindical. Eu creo que o primeiro que debería ser vostede o defensor de que as retribucións dos traballadores, cando se aumenta o gasto nun ano en 330.000 euros e se fala con moitos traballadores pola rúa, a ti canto che subiron o sueldo este ano? A mí nada. Ti estás cobrando complementos? Estánche ofrecendo complementos de 500, 600, 1.300 euros? A mí non. Pois eu creo que un sindicalista é o primeiro que ten que salir polos traballadores todos, por todos e todas as traballadores do Concello. E por eso, a parte da RPT, hai outra serie de medidas de control para ver se se está gastando ben os cartos. 330.000 euros de subida dun ano para outro, casi un 20%, é moitísimo gasto. E o alcalde dixo que só se corresponde coa segunda mitade do ano. É dicir, que para este ano ainda vai ser maior. Porque se esa subida do gasto correspóndese co momento que vostede empezou a gobernar, que foi cando empezou a disparar o gasto improductivo ou o gasto discrecional, quer dicir que o ano que ven ainda vai a mellorar. Pero mire, agradezolle ao alcalde que xa moderara esas acusacións que fixo de que cando nos gobernábamos gastábamos máis. Mire, durante 3 anos que Juan fixo referencia á etapa na que estuvemos gobernando en minoría, estuvemos sin cobrar. Eu estaba sin cobrar e as dúas concelleiras estuveron sin cobrar. Estuveron traballando para o Concello, estuvemos traballando para o Concello. Entón, eso que di vostede, esa mentira de que o soldo que tiña, que era... Mire, nós demostramoslo con feitos, que de 8 anos que estuven de alcalde, 6 estuven sin dedicación, dando clase e atendendo o Concello. Mellor ou peor, o mellor que podía facelo. Pero mire, o tema agora é que no ano e 6 meses que leva gobernando, que medidas de eficiencia de gasto fixo? Di que vostede que está reducindo o persoal. Si, por exemplo, non está sacando a plaza de técnico de turismo, cando é unha plaza que lle financia o 100% a Diputación da Coruña.
É dicir, a Diputación estalle financiando unha plaza o 100% e non a convoca, ni siquiera con un programa temporal. Co cal está perdendo esa subvención. É unha plaza que lle financiaba. Nós, cando estábamos na nosa etapa, sí que introducimos medidas para intentar mellorar, conseguindo a subvención para a normalizadora lingüística, na etapa que estaba o BNG gobernando, que levaba a área de normalización lingüística, na primeira legislatura, que estábamos con APIN e con BNG, conseguiuse esa subvención para a normalizadora, conseguiuse homologar a escola de danza para ter esa subvención de 10.000 euros anual que nos dá a Diputación para o mantemento da escola. E fixéronse moitas medidas nese sentido. Entón, nós pedímoslle que en vez de tirar da chequera e gastar, mentras os veciños non lles di máis que non hai cartos, e suben en 330.000 euros en solo 6 meses, desde que vostede é alcalde, como dixo, que só se corresponde ao ano anterior, é dicir, desde que vostede entrou, o gasto en persoal. Entón, nós por eso llevamos a votar en contra. E de verdade, abandone esa postura infantil de non querer reunirse con nós. Di que acordou con Adiante por Ponteceso unha moción de levala ao pleno. Vale, pois vamos a falar da auga. Nós estamos encantados. Igual que conseguimos 10 anos parar as subidas de impuestos, vostede sabe o que supón 10 anos de congelación de todas as tasas e todos os impuestos en Ponteceso, co IPC que houve brutal nestes 10 últimos anos. Eso é como se baixara a presión fiscal en Ponteceso un 30, un 35%. Imagínese vostede que en España durante 10 anos non subiran nada, os precios de nada. Seríamos todos un 30% máis ricos neste momento, teóricamente. Pois eso é o que fixemos, con maior ou menor esforzo, gracias a que primeiro, cando estábamos na oposición, APIN, PSOE e BNG, fixemos unha campaña moi forte contra o plan de axuste, que nos meteu o señor Fondo, o plan de axuste que nos provocou subir 2 anos seguidos os impuestos. E entón conseguimos que nesa legislatura, a última do PP, non houbera máis subidas. E nós, sendo coherentes co que defendíamos, estuvemos 8 anos cos impostos congelados. Fíxese vostede, con todo a escalada que houve da guerra de Ucrania, do IPC, que tuvemos hasta IPCs do 10%. Estuvemos 8 anos. Cando falemos da auga, defenderemos eso. Nós estamos a favor de calquera modificación que non supoña subir o precio da auga aos veciños de Ponteceso. Ben, Xosé Manuel, quere volver a ter a súa palabra? Roberto? Señor Lois, eu estou neste pleno na miña condición de concelleiro, non na miña condición profesional. Eu a vostede neste pleno nunca farei mención a súa condición de mestre, nin da súa designación a dedo como asesor do delegado do goberno, nin vou facer mención a algúns dos problemas que tivo na súa vida profesional. Non vou caer tan baixo. Por outra parte, a diferencia de vostede, e como concelleiro, sí que estou en permanente contacto cos representantes sindicais do Concello para a mellora dos seus dereitos e traballarei, se o alcalde o considera oportuno, para a elaboración dunha RPT digna e adecuada ás condicións económicas do Concello. Moitas gracias. Juan, ten a súa palabra. Ben, Xosé Lois, produtividade. Este Concello paga todos os meses 6.000 euros de produtividade, repartidos entre 23 empleados. 23. Mirei non fai un anaquiño. En quen reparto a produtividade todos os meses, reparto 6.000, o sea, as horas e a produtividade, que suma 6.000 todos os meses, entre 23 empleados. Usted fala de élite. Usted fala de élite. Plan de xuste. Mira, outro día veo aquí un abogado, porque esos son os mortos que usted lle deixou ao Concello, veo un abogado aquí e díxonos, falando dun tal Esteban Seoane, non sei se lle sona, vale, que nos vai caer encima o Concello dentro duns mesiños, vai nos caer algo que usted gestionou moi ben. Vai nos caer, posiblemente, unha parte importante do capital, mas unha parte importante do interés.
Iso é o que este fixo para baixar a deuda deste Concello. Eu fago moi ben a reducción de deuda. Chego mañán, a deuda que este deixou 2.200.000 euros. Mais presupuesto, Isto non é un documento, volvo a repetir. Eu non traigo documentos meus, traigo presupuestos do Concello. Mais unha deuda reconocida a banco 1.796.000, vale? As dos bancos non podemos facer nada, e as dos proveedores fago como fixo este. Empezo a ir un por un e digo, usted tiña que cobrar 30, vai cobrar 20. Usted tiña que cobrar 20, non cobra. Como fixo este con moitos veciños, algúns clientes meus incluso. Por iso eu falo con conocimiento de causa. Así ustedes baixaron rapidamente a deuda. Vale? Quitándolle os cartos ao autónomo que vive neste Concello, Usted que tanto presume de cuidar aos veciños. Eu non lle fun a ningún veciño deste Concello pedir unha quita. Como pudo, apreteime o cinturón e empezamos a pagar deuda. Hoxe van 170 e pico mil euros en electricidade do seu mandato. Vale? E criticóuseme moito por non pagar a electricidade, por deixar isto hasta o final, porque eu consideraba que en primeiro lle tiña que pagar era o autónomo pequeno. O que ten un camión, o que ten a carpintería, o que ten a tenda de pinturas, ese xente era que eu quería pagarlle primeiro. Vale? Os que de verdade tiñan problemas para subsistir no día. Pero non lle fun a ninguén pedindo que me fixeran unha quita. A ninguén. Como podemos, pouco a pouco, con orden de interventora, máis do anterior interventor, fomos baixando a deuda. E hoxe estamos moi contentos porque podemos dicir que quedanos moi pouquiño para liquidar a deuda de 23, 22, 21 e 20 que deixou vostede. Vale? En canto ao personal, doime, mas doime bastante, vale? Porque prometín a unha persona que para min é moi importante, que é o meu pai, que eu iba a tratar ben o personal deste Concello. Cando xorei o cargo, que eu xorei no emocionado, porque eu sí que estou emocionado representando o meu pueblo. Vale? Eu prometín ao meu pai na mesa da nosa casa que eu iba a respetar o personal do Concello. Eu respetei o personal do Concello, hasta día de hoxe. Trato genial, desde a primeira limpiadora a secretaria e a señora interventora. A todo o mundo intento cuidalo. Vale? Ustedes dous que están aí, eu vou dicir, porque ainda hai grabacións que a xente non sabe, é que eu teño xa. Grabacións que eu teño xa no meu poder. Vale? Como vostedes trataron o personal deste Concello? Porque os gravaron, Iso é como vostedes dous traballadores como a min, dous traballadores que non son máis que ninguén, nin eu, vale? Vostedes trataban, nalgún tono que eu tiño aquí neste móvil, e se era como vostedes dous trataban os empleados deste Concello. Co desprecio que lles falaban, e como os humillaban. Vostedes dous, non usted solo, usted, a máis usted. Os dous, grabacións dos dous. Non se poña roja, non, dos dous. Eu non estou nada roja, un pouco de Dos dous. Un pouco de respeto. Dos dous. Como trataban? Eu trato ben o personal deste Concello, Roberto Andrade, e máis algún máis, saben ben como eu trato o personal deste Concello. Vale? Respeta a todo o mundo, intenta axudarles e estou todos os días ao seu lado, E tamén, cando teño que chamar a atención, tamén a chamo, Pero nunca faltando o respeto a nadie. E cuidándose, Todos os días. Do primeiro ao último. Usted di que fala que a xente dos traballadores do Concello. Dirame con quen fala, Porque eu creo que o 80% dos traballadores deste Concello non queren falar con vostedes. Hai algúns que falan, claro que falan. Os que usted metió aquí. Os que vostedes meteron aquí. Entende? Hai outros cos que non falaba moito. Que nos metiulo. Ben. Procedemos á votación. Votos a favor. Ben, por responderlle a todas esas mentiras que está contando, ao final parece que o Villarejo das grabacións non é Lois, o que ten grabacións e todo eso. Eu non gravo. Por lo que vostede acaba de revelar no pleno. Eu non gravo. E pídolle respeto para as concelleiras de se están coloradas ou non están coloradas. Eu creo que hai que ter un pouco de respeto cando se fala a un concelleiro nun pleno. Vale, eu creo que hai que ter un pouco de respeto. Pídelle que o retire. Que o retire, por favor, esa alusión a estar colorado ou non estar colorado. Mire, estamos exigindo nese ano 6 meses que leva, que di que leva de alcalde, eficiencia no gasto. Ben, fálame de facturas de Esteban Seoane. Esas obras non se contrataron na nosa legislatura. Esas obras non se contrataron. Entonces nós gestionamos o mellor que puidemos
e con acordo ao que nos decían os técnicos, todas as cousas que nos encontramos cando chegamos, igual que o fai vostede agora, neste momento. Vale? Entonces gestione o mellor que poida ese tema que se judicializou. Se judicializou porque esa empresa presentou un contencioso contra o Concello. Vale? Nós que culpa temos de que unha empresa... Nós estuvemos falando con todas as empresas, e me parece que só 2 empresas nese momento presentaron un contencioso contra o Concello. Entonces, nós que lle vamos a facer? Desde que unha empresa que pedía casi €500.000 en obras, en facturas por obras, ven ao Concello e di que quere cobrar e vai un contencioso, nós que vamos a facer? Pois nós defendímonos o mellor que puidemos, pero foi a empresa a que presentou o contencioso contra o Concello, en primeiro lugar, e agora tocalle xestionalo. Foron todo cousas da etapa de fondo, ninguna obra e ninguna cousa da nosa etapa, quero recordar eu. E feito, creo que esa empresa, cando nos entramos, díxonos que tiña moito material encargado para empezar outras obras, que tiña xa o material en depósito e que tiña que empezala xa. E dixémoslle que non fixera nada. O sea, que podían ser non esos cartos, podían ser moitos máis, polo que nos decía a empresa. Pero nós defendímonos o mellor que puidemos. Entonces, pedimoslle eficiencia no gasto. Igual que cando vostede entrou na legislatura, entrou cunha forza dicindo que necesitaba unha asesora, que a asesora que era esencial para o Concello, de repente xa non hai asesora, e xa non se fala da asesora, o gasto da asesora desapareciu, e di que o Concello funciona mellor que nunca. Entonces non era tan necesario ese gasto, non? Pois nós, é o que lle pedimos, eficiencia no gasto. Entón, vostede di, e remato, di que gasta €72.000 ao ano, 6.000 por 12. Entón, como aumentou en 330.000 o gasto? Nun ano, según a conta xeral, porque 6.000 por 12 son 72.000. Hasta 330, faltame €258.000. Onde vai ese gasto que justifica o incremento bestial do 20% no gasto de persoal? Terminou o seu tempo. Ben. Non vou seguir co do personal, vale? Non vou seguir. Eu digolle, os datos están aquí, acabo de sacalos que a interventora, que usted mente. Vale? É xente que lle crea quen queira. Eu non vou poñerme xa máis á súa altura. E vou dicir só unha cousa. Usted meteu a José Luis Fondo na Fiscalía. Fui moi valiente para meter un compañero de José, un amigo de moitos, un alcalde que fui deste Concello durante moitos anos na Fiscalía. Eu tivo tantos motivos ou máis que usted para meter usted tamén na Fiscalía. E sabe que fixo? Respetei ese alcalde deste pueblo. Porque usted, obras, como dixo usted, sin contratar, cantas quere que lle numere? Quere que lle numere como fixo o parque de Arce? Que procedimento usou usted nese parque? Alumbrado da Navidad? Quere que lle diga como fixo? Entonces, aquí temos todos moito que calar, moitísimo. E usted tamén, Usted metió a un veciño na Fiscalía, vale? Co seu mal momento que estuvo pasando, vale? E intentou no joder por todos os medios. E usted iso non lle fixo, Porque penso en vostede e na súa familia. Se non puñeme a altura súa, metió na Fiscalía como usted lle fixo con o seu fondo. Iso é o que tiña que facer eu, non? Quereme dicir iso? Fago iso a usted tamén? Pero eu vou marchar daqui mirando os teus ollos, Usted ao José Luis Fondo non lle pode mirar os ollos. E usted pode lle mirar, Usted terá que me torcer a cabeza, e usted non tiña por que torcer, E usted non me metí na Fiscalía. Collín a factura de Arce, pidí unha auditoría, e como pudo, pagueina. Igual que o alumbrado de Navidad, igual que todas as facturas que usted deixou. Fixemos unha auditoría, que tanto se me criticou por facer esa auditoría. Fixemos unha auditoría. E intentei pagar todas as facturas. Esa é a gran diferencia. Esa é a gran diferencia do que a xente pense de como foi usted e como fun eu. Eu durante un ano non me metín con ninguén, peguei como pudo, arreglei os problemas deste Concello máis ou menos como pudo, quedan moitos por arreglar, porque quero que me está recordando a ese, o alumbrado público. Estuvemos mirando hoxe. Nós levamos feito socorrismo, levamos feito SAF, levamos feito alumbrado de Navidad
e estamos na mitad do ciclo de agua e na mitad da electricidade e vamos iniciar limpieza viaria máis parques e jardines, que está a punto de caducar en diciembre. Usted tiña todo iso sin contrato, o único que tiña era parques e jardines e desbrotes. O resto todo sin contrato. Todo, limpieza, aguas, luz, basura, todo sin contrato, señor Lois. E ven os aquí dicirme a min que eu faga iso. Xa nos juzgará o tempo, a todos. A min tamén, A min tamén. Pero eu, pai, día 12, teño a conciencia moi tranquila. Vale, non lle fixo un daño a nadie, e incluso os teu protegín. E podo dicilo que a cabeza moi alta. E incluso os teu protegín. E usted, que sabe máis de política que todos que estamos aquí, sabe ben do que estou falando. Se algún día teñe memoria, pensa un pouco. Procedemos ás votacións. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ustedes van a votar? Perdón. Como van a votar? Contra. Claro, sí. Votos en contra. Votamos a favor, votamos en contra. Ustedes queren votar? Sí, sí. Vale, pues voten, por favor. Vale. Ben, seguinte punto de orden do día, señora secretaria, por favor. Expediente 2024/X999/000377. Recoñecemento extrajudicial de crédito 4/2024. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, resolver a discrepancia formulada, deixándose en efecto suspensión na tramitación do expediente. Segundo, aprobar conforme o artigo 60.2 do Real Decreto 500/90 e a base número 11 de execución do Orzamento Municipal prorrogado para o ano 2024, o recoñecemento extrajudicial de crédito expediente R4/24 correspondente ás facturas que se relacionan a continuación, por un total de 174.934,27 euros. Terceiro, que unha vez aprobado polo Pleno da Corporación e unha vez entrado en vigor as modificacións número 21/2024 mediante suplemento de crédito e número 22/2024 mediante crédito extraordinario, se dea traslado da presente resolución aos servicios de intervención de tesourería para que realicen as anotacións contables necesarias e procedan ao seu pagamento. Ben, extrajudicial. Recoñecemento extrajudicial de crédito 4/2024. O sea, vamos a pagar facturas de anualidades anteriores por un valor de casi 75.000, 174.934, luz do ano 2022-2023. Votos a favor, ou, perdón, José Manuel, ten uso da palabra? Perdón. Eu mesmo, xa. É moi triste, moi aburrido, sobre todo moi pouco edificante a estes debates que hai neste Concello, porque, además, que casualidade, son 4 expedientes que falar 4 veces do mesmo, máis ou menos, e ver que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista o único que fan é remexer no pasado e non mirar, pero ningún dos dous, e non mirar para o futuro. É dicir, aquí estamos buscando quen foi o máis bo, quen foi o máis malo, si se lle paga aos empleados con productividade ou non, e dicir, falas incluso de que o alcalde anterior metiu xente no Concello, non se fala de toda a xente que se metiu antes, claro, porque habría que facer... Igual, podo falar, non? Sí. Entonces, si seguimos así con este remexemento de historias que non, para non dormir, nada máis, non vamos a ninguna parte. Estamos perdendo, eu polo menos noto que estou perdendo o tempo en estes plenos, xa non é de hoxe, de varias veces é a mesma canción, todos os días, a prova está que a xente, pois, está deixando de vir aos plenos, xa. Entonces, como ahora, e ademais, xa vamos ter alcaldes de barrio, bueno, pois xa está todo arreglado, xa se fala todo por aí, nas tabernas, e punto. Entonces, pídolles a ambos os dos partidos que, por favor, cambien o rollo, deixen de mirar o ombligo, falen do que lle interesa a xente, dos problemas que hai, e, sobre todo, de como podemos arreglar eses problemas, porque o resto é todo perder o tempo. Gracias. Vostede.
Roberto Andrade, ten uso da palabra. As facturas que se incluen na proposta da alcaldía corresponden a gastos anteriores ao ano 2024 e que non foron aprobados con cargo ao exercicio anterior por insistencia de crédito orzamentario nos exercicios correspondientes. Estas facturas carecen de toda a tramitación, polo que foron fiscalizadas con reparo de carácter suspensivo, polo incorrecto emprego da modalidade de contratación menor, cando era necesario, na maioría dos casos, a correspondiente licitación, como son as facturas de electricidade. Adiante por Ponteceso valora positivamente que previamente a traer a pleno este recoñecemento, o alcalde solicitara o noso apoio, dando as pertinentes explicacións e coa intencionalidade e predisposición de evitar no sucesivo recoñecementos de crédito como este. A vista do informe de intervención, e tratándose de facturas por prestacións efectivamente realizadas, consentidas pola Administración, realizadas no seu beneficio e por un precio axustado ao mercado. Eu, Roberto Andrade, nun exercicio de responsabilidade pública, votarei a favor deste recoñecemento extrajudicial de crédito para garantir a estabilidade institucional e orzamentaria do noso Concello, favorecer a disminución do período medio de pago, evitar o enriquecemento inxusto do Concello, así como o empobrecemento do contratista en terceiro. Moitas gracias. A vostede. Juan Ramón Torrado. Xosé Lois. Ben, nós estamos falando, por concretar a exposición de José Manuel de Apin, nós sí que estamos falando do presente. Estamos exigindo eficiencia no gasto. Vale, para eso está a oposición. A oposición está para propoñer, para facer propostas para a acción de goberno e para controlar a acción de goberno. Entón, nós acabamos de arrancar do alcalde unha confesión que nun ano e 6 meses non conseguiu ninguna medida efectiva para reducir o gasto avultado eléctrico tanto de facturas de corriente como de alumbrado. Entón, por eso vamos a votar en contra. Porque non hai proposta de facer nada, é dicir, non se convoca, en vez de convocarnos para alcaldes de barrio, que é cousa que non hai unha demanda social. A ver, que demanda social hai de alcaldes de barrio? Pois haberá outras demandas sociais. Que problemas ten a xente de Ponteceso hoxe? Vamos a preguntarnos. Cando se deitan pola noite teñen unha preocupación, cal é a súa preocupación? Se hai alcalde de barrio en Cores ou en Corme, aldea. Vamos a conectar coas preocupacións que teñen, non? E vamos a darlles a maior cantidad de servicios que poidamos sin subirlles os impostos, sin subirlles os costes, que xa están pagando moitos costes por ser periféricos. Cando vamos ao Chuac, temos que desplazarnos seguidos 60 km, pagando unha autopista inxusta, pagando unha peaxe inxusta, que están rescatando a autovía de Noia. E Ponteceso, e Bergantiños, que? Por que non rescatan a nosa autovía, Xunta de Galicia? Estamos pagando seguido a periferia. Non temos servicios, temos que ir ao hospital toda a Coruña pagando o desplazamento, pagando unhas peaxes. Eses son os problemas que ten Ponteceso. Cando a Xunta asfalta desde Carballo hasta Buño e de Buño a Ponteceso, como está a carretera? Toda chea de buratos. Como están as vías de servicio desde Tella, onde acabamos, desde Tallo, desde casi Pardiñas, o cruce que vai a Pardiñas, desde a Mezquita, onde acabamos de arregladas, hasta Buño, como están esas vías de servicio? Que non se pode andar por ningún dos dous lados. Hai empresas que están, para acceder á empresa, todo cheo de pedras e de buratos, empresas que están pagando os impostos en Ponteceso. Pois nós estamos falando deso, de eficiencia no gasto, e por eso ímos a votar en contra das facturas, pola súa negativa a reunirse con nós para buscar solucións para este problema da luz. Todas estos 170 e pico mil euros son para gasto de facturas de luz. Entonces, nós, mentras non se reúna con nós e se sente con nós para chegar a un acuerdo de como podemos reducir a mitad ou menos o gasto eléctrico, igual que fixo C, igual que fixo Vimianzo, que o dividiu por 10 o gasto en alumbrado, mentras non se sente con nós e faga algo, nós imos votar en contra. Está claro? E non diga mentiras de que eu levei a Fiscalía o anterior alcalde de Ponteceso. O que iniciou o procedimento foi a empresa que denunciou o Concello. Foi o que iniciou o procedimento, con esa reclamación xudicial.
Nós non chegamos un día, ala, vamos a levar a Fiscalía aquí a quen nos apeteza. Non, foi ese contratista, en concreto, que levou o Concello a un contencioso. Ese contratista que vostede trouxo a este pleno, que eu, o nome del, que nós ni siquiera falamos dese contratista, pois tamén chegou a recurrir ao orzamento da Diputación en contra para que nos paralizaran o plan de obras e servicios. Imagínese vostede a gravedade que nos podía provocar quedarnos sin poder aprobar o plan de obras, vale? Porque había que pagar antes as facturas. Así que non diga vostede mentiras. Foi o contratista o que foi contra o Concello, con toda o Poder Judicial, e nós o que fixemos foi defendernos o mellor que puidemos. Esa é a verdade, Mato. Esa é a verdade, alcalde. O demais son mentiras. Ben, só dous apuntes. Temos unha auditoría energética terminada. Dirános o que vamos a facer. E de controlar o gasto, xa non quero nin responderlle. Non lle quero responder. Creo que estamos controlando moi ben o gasto. Non teño máis que dicir. Ten razón, pídolle disculpas ao señor Eiroa. Ten razón, este debate non ten sentido. Pido disculpas a todos os que están aquí, vale? Usted a min non me volva a levar o goberto. Xa lle digo. Non me volva a levar o goberto. Acabouse. Digo que queira, vou respetar os seus 5 minutos. Eu sí que respeto o tempo, para min, a máis para vostede, a máis para o resto. A partir de ahora, olvídese. Comigo non ten pelea. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguinte punto de orden do día, señor secretario. 1.6, expediente 2024, barra X 999, barra X 000 326, aprobación inicial do expediente de desafectación da Escola Unitaria de Tallo. O ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar inicialmente a alteración da cualificación xurídica do inmoble denominado Escola Unitaria de Tallo, coa referencia catastral que figura no ditame, situado no lugar de Tallo, como ben de manual de servicio público, desafectando do servicio público para os efectos de quedar cualificado como ben patrimonial e proceder a regularizalo. Segundo, solicitarlle a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional a desafectación do servicio educativo da Escola Unitaria, quedando o trámite de alteración de cualificación xurídica do ben a expensas de obter a pertinente autorización da Administración Educativa. Terceiro, someter o expediente de información pública durante un mes no taboleiro de anuncios do Concello de Ponteceso no Boletín Oficial da Provincia, para os efectos das persoas interesadas presenten alegacións ou reclamacións. Ben, o que se pide ao Pleno é o apoio para desafectar a Escola Unitaria de Tallo. A Escola Unitaria de Tallo, que este momento tiña nenos, neste momento non se encontra con nenos, queremos quitarlle o uso que ten ahora mismo é convertilo nunha casa pos veciños, vale? Entonces, pedimos a autorización ao Pleno para tomar esa decisión. Xosé Manuel, ten uso da palabra. Nada. Roberto. Apoiamos e compartimos, lóxicamente, esta aprobación da desafectación da vivienda. Juan. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, nos, no aspecto educativo, levamos presentando bastantes iniciativas nesta legislatura, todas as cales pois contaron co apoio mayoritario do Pleno. Algúnas delas tuveron éxito e outras quedaron no camiño, por desgracia. E hoxe traemos nada máis e nada menos que unha proposta para que a Xunta destine 1 millón de euros para as escolas, que se vai a debater, esperemos, despois nunha moción, porque a Xunta ten un plan de nova arquitectura pedagóxica, pero ata agora ese plan non beneficiou as escolas de Ponteceso. Pois iso vai un pouco na línea do que fixo o PSOE, APIN e tamén o BNG, cando estuvemos gobernando, de mellorar moito os colexios de primaria, con moitas inversións que excedían con moito o que é o mantemento, que é o que nos obliga o convenio coa Xunta. Pois, máis alá do mantemento,
melloraron considerablemente as escolas de primaria, e agora atopámonos co peche doutra escola unitaria. Ben, para nós é un problema que desaparezan as escolas unitarias, porque en parroquias como Tallo e outras parroquias do Concello nas que hai unha escola unitaria, se ti pechas a escola, estáslle quitando unha parte importante da actividade que pode ter as parroquias rurais. Nos este verán, nese pleno extraordinario que solicitamos, vendo o programa de verán tan cutre e tan manifestamente insuficiente que presentaba o Concello de Ponteceso, que esquecía por completo as parroquias de Ponteceso, era un programa de verán na que non houbo o camiñar na noite que levaba veciños e veciñas a coñecer o patrimonio por distintas aldeas de Ponteceso. Siguen eliminando a ruta cicloturista do Porto de Corme, o Faro Roncudo e máis a San Adrián, entonces con eso todas as parroquias rurais de Ponteceso estuveron no verán abandonadas polo Concello. Non houve ningún programa, ninguna actividade de verán. Propoñíamoslle tamén esa moción que vostedes tumbaron ese pleno extraordinario, dunha forma torciceira e antidemocrática. Tamén lle propoñemos recuperar o cinema de verán que había antes nas parroquias rurais, e tampouco nos deixaron celebrar ese pleno extraordinario. Ben, pois agora atopámonos co tema de Tallo. Nos, en principio, imos apoiar esta desafectación, pero si imos presentar alegacións cando se saia a exposición pública, porque consideramos que a parroquia de Tallo é unha desas parroquias rurais abandonadas polo Concello, polo actual Concello de Ponteceso, polo actual goberno, como demostramos agora mesmo no abandono do programa de verán, que vostedes intentaron paralizar e conseguiron paralizar a nosa solicitude de pleno extraordinario para evitar que houbera un verán vacío de actividades para todas as aldeas de Ponteceso. Ben, a parroquia de Tallo foi a primeira obra que fixo este goberno cando entramos. Pista de Tallo a Bouzacova. Abandono. Foi a primeira obra que fixo este goberno, foi a pista de Tallo a Bouzacova. Nada máis que decir. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Señora secretaria, seguinte punto do orden do día. Expediente 2023/X999/000-446. Aprobación definitiva da desafectación das vivendas dos mestres 3 e 4, bloque 6 e 8. O ditame, na súa parte dispositiva, establece: primeiro, aprobar definitivamente a alteración da cualificación xurídica das vivendas dos mestres, vivenda 3 e 4, con referencias catastrais que figuran no ditame, na Rúa Colexio número 6 e 8, respectivamente, do CEIP Eduardo Pondal, do Concello de Ponteceso, como bens de manías de servicio público, desafectándoas do servicio público aos efectos de quedar cualificadas como ben patrimoniais do Concello. Segundo, comunicarlle este acordo ao Rexistro da Propiedade e efectuar as correspondentes anotacións no libro do inventario de bens, conformidade co artigo 8 do Real Decreto 1372/86 do 13 de xuño, polo que se aproba o regulamento de bens das entidades locais. Ben, traemos ao pleno a desafección de dúas vivendas dos mestres, a número 3 e a número 4, co fin de darlles un uso social. O uso concreto pois non o temos claro aínda, pode ser desde unha vivenda social a unha hipotética casa do maior, pero que sí entendemos que é importante desafectalas para nun futuro próximo poder empezar a reparar nelas e darlle o uso social que queremos. Por iso pedimos a autorización ao pleno para facer a parte final desa desafección. José Manuel, ten uso a palabra. Brevemente, estábamos falando hai un momento da Escola de Tallo e saliu, para que vexan, saliu que a primeira obra que fixo foi unha pista. Que casualidade, que ademais non foi unha pista aprobada en outras épocas, proposta por min, así que, como todos temos que vender algo, vou empezar a vender eu tamén. Estou esperando tamén, xa que estou, o tema do alcantarillado en Brantas, aprobado gracias a min, vamos,
desbardallar un pouco. Aprobado gracias a min, hai 2 anos e pico, e estou esperando a que vostede poda poñer a primeira pedra e máis o final, porque a mí non me importa que non fai e máis que non fai. Importa-me que se faga. E os veciños de Brantas pois, están esperando que casualidade que tuveron moito máis presa para aprobar aí unha obra dun camiño sin moito sentido. Sin embargo, levamos 2 anos esperando a que o alcantarillado en Brantas se poña a facer. Nada máis. Gracias. Ben, Roberto Andrade. Votaremos a favor. Juan. Xosé Lois. Ben, aquí temos outro dos incumplimientos ou falta de actividade do actual goberno, que di que é tan activo e que se dedica tanto ao Concello. Ben, pois en 1 ano e 6 meses, tendo 2 viviendas desafectadas xa, que son as 2 primeiras que hai na rúa, según se baixa do centro médico, tendo 2 viviendas desafectadas, perdeu a oportunidade de reformalas e de poñelas ao servicio das persoas que necesitan unha vivenda en Ponteceso e que non a atopan ou non se poden costear unha vivenda aos precios do mercado. Co cal, por suposto que nos imos apoiar a desafectación, vale? É un expediente calcado o que fixéramos na nosa etapa anterior para desafectar as vivendas dos mestres, donde están agora 2 vivendas reformadas que están vivindo 2 familias con fillos, que foi o que se priorizou sempre, familias con fillos en idade escolar. Pero, que pasa con as outras 2 vivendas? Nós queremos saberlo. Nun ano e 6 meses que levan gobernando, cando van a reformar esas 2 vivendas? Vale? Nós estamos falando de educación, dixémolo antes, falamos das iniciativas que trouxemos para traer a FP o transporte público, fomos o primeiro grupo que falou deso no Concello e aprobouse aquí unha moción e aprobaronse iniciativas para que o transporte, para que a FP teña transporte público, inda que vostede despois saia na prensa e non o mencione, igual que se fomos o primeiro grupo que falou de que a tarxeta para que a xente nova, menor de 21 anos, poda viaxar gratis, se pode expedir nas oficinas da banca, fomos o primeiro grupo que o propuxo, tamén saiu vostede na prensa cos outros alcaldes da zona nunha foto e tampouco menciona, pero para nós o importante non é que se nos bote flores ni se nos digan as cousas, senón que se fagan. Si nos propoñemos o transporte para a FP e se pon adiante. Tamén lle dixemos que faltaba un transporte para volver a última hora da tarde porque a FP ten clase 2 días a semana, non ten un día solo como é iso do bacharelato. É dicir, que falta un servicio para completar o transporte de FP. Ben, conseguimos eso, conseguimos, di vostede que se vai a poder sacar a tarxeta menores de 21 sen ter que ir a Carballo, o cal, habendo oficinas da banca en Corme e Ponteceso, non ten ningún sentido que as familias teñan que ir a Carballo ou a Vimianzo a sacar a tarxeta, vale? Por eso é unha medida que propuxemos. Ben, pois en Tallo, que vostede fala, creo que hai máis dun ano que lle levan pedindo unha marquesina na zona das Casas Novas para que podan coller os rapaces ao autobús. Entón tamén lle pedimos que poña en marcha esa marquesina. Ben, e por falar do tema da vivenda, mire, non só perdeu neste ano 6 meses a ocasión de reformar esas 2 viviendas que xa están desafectadas e xa están en propiedade do Concello para poder reformalas, e non só perdeu a ocasión de acudir ás subvencións que hai, inda que insuficientes, vale? Cando nos reformamos esas viviendas, gobernando o Concello reformou, pois non chegou ni para o 50%. O Concello tuvo que poñer outro 50%, tuvo que elaborar a ordenanza, que non existía, e poñelas en vigor. Pero non só perdiu a ocasión de poñer en marcha esas 2 viviendas, e que no ano 6 meses que levan, non se lle coñece a primeira campaña a favor da vivenda protexida en Ponteceso. A xente ten que saber, é moi importante que o coñezan, que para que poder acceder a unha vivenda protexida, o primeiro que teñen que facer é anotarse como demandantes de vivenda. Entón, cando o Concello está pagando un servicio de comunicación mensualmente, pois podía facer un esforzo e facer un pouco de campaña
para que a xente se anotase, soubera que se poda anotar como demandantes de vivenda protegida. E unha vez que o Concello ten esas dúas vivendas desafectadas, telas reformado e postas a disposición das familias que o necesiten. Pero non só esas dúas vivendas. Todas as casas antiguas escolas unitarias que teña, por exemplo, a que hai en Pazos indo para a zona de Rebordáns, a casilla que está salindo de Pazos a man esquerda, que tamén se pode destinar a vivenda pública, aínda que a Xunta ofrecía para temas de medio rural, pero ahora a vivenda é prioritaria. Acabou o seu tempo. Transporte público. Ten razón, señor Eiroa. Vale, isto non vai de colgarse medallas, vale. A pista de Bouzacova, eu non a dicía porque xe é mérito meu. Ningún mérito meu. Dixo que eu referíame, quero yo aclarar, señor Eiroa, a que o señor Xosé Lois dixo que non fixéramos nada en Tallo. A primeira obra que fixo este goberno foi precisamente na parroquia de Tallo. Unha obra que estaba aprobada de atrás. Eu non minto. Como tamén a Escola de Pazos era unha obra que ustedes tiñan xa preparada. Díxono cando fomos ali á escola. Transporte público. Negociación deste señor ca secretaria xeral. Non diga que usted fixo nada diso. Non. Este señor, pedindo consello ao transporte público da nosa comarca, reuníndome cas empresas desta comarca, sentándome con empresas que usted ben conoce, vale, a cal lle quedou debendo facturas tamén, vale, senteime con eles. E dixenlle cal era o procedimento que eu tiña que seguir. E dixeronme, tes que facer isto, coller a ruta AG511 e facer estas modificacións. E foi o que fixo. Collín o meu cochiño, fun a secretaria xeral e pediño, emitiunos e corrigiu todo o movimento que teñen ahora mesmo os nenos e pois a ese movimento uniuse Cabana e Laxe noutra reunión. Pero o primeiro foi Ponteceso. Bono tarxeta xoven. Hasta ahora, os nenos a donde iban? Durante 8 anos do seu mandato, a donde iban por esa tarxeta? A donde iban? Non contesta. Sabe a donde van ahora? A banca Ponteceso. Sabe quen conseguiu isto? O equipo de goberno. Estas persoas todas que estamos aquí. Vale? Iso sí que foi. Non diga que o conseguiu usted, conseguímoslo nós. Porque usted di as cousas e pois hai algúns que siguen creendo, gracias a Dios, cada vez menos. Marquesinas. Fálame de Marquesinas en Tallo, vostede. Marquesinas en Tallo. Dios bendito do céu. A primeira persona, o grupo de persoas que reciben a alcaldía foron as nais de Tallo. Moitas delas, algunha delas incluso iba con usted na lista. Tan pronto podemos, puxemos unha marquesina ali e arreglamos a outra, cambiámola de lado, que usted nos criticou por poñer unha marquesina reusada ou bella no outro lado. O outro día, reparamos outra marquesina e levámola ao lado das Casas Novas. Fai 2 días, empezamos a obra de Corme, que ainda temos sin terminar. Pero sabe cal é a diferencia? Xa yo dixo varias veces. Que usted anunciaba cousas que nunca facía. Eu non son así. Eu anuncio as cousas cando se están facendo. Usted anunciou puentes colgantes con Cabana sin falar co alcalde de Cabana. Usted fixo anuncios dese calibre en campaña electoral. Unha piscina olímpica. Iso fixo usted en campaña electoral. Gravou un vídeo, alguén o estaba gravando. Hai que ter pouca vergonza. Gravaron un vídeo e foron e dixeron que iban facer unha piscina olímpica en Ponteceso. Iso dixeron usted en campaña electoral. Eu, cos alcaldes de barrio, que tampouco lle gusta a usted, levaba no meu programa electoral. Estou cumprindo unha parte do meu programa electoral. E vou seguir pa diante, guste a usted ou non lle guste. Tiño claro. Con todas as consecuencias. Ben, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pídolle 5 minutos. Aceptados. Temos 5 minutos para poder ir ao baño, beber ou o que queiramos. Por favor, silencio. Siguiente punto de orden do día, señora secretaria. Sí.
Expediente 2019/1004/000057. Incoación da revisión de oficio ante a denuncia efectuada por Ángel Santiago Suárez Maneira da licencia otorgada por acordo da Xunta de Goberno Local do 26 de decembro de 2016 a Ramón Pasandín Regueira para a rehabilitación dunha vivenda na Rúa dos Condes. O ditame establece na súa parte dispositiva. Primeiro, incoar o expediente de revisión de oficio conforme o informe técnico do 27 de maio de 2024 o informe da Secretaria Municipal. Segundo, acordar a suspensión inmediata das obras e usos conforme ao artigo 154 da Lei do Suelo de Galicia e 108 da Lei de Procedemento Administrativo Común. Terceiro, dar un prazo de audiencia de 15 días hábiles aos interesados para que presenten as reclamacións e alegacións oportunas. No caso de non presentarse alegacións, remitirase ao Consello Consultivo de Galicia a proposta de declaración de nulidade da licencia conforme o informe de Secretaría Municipal do 11 de novembro de 2024 ao concorrer a causa prevista no artigo 47.1.f da Lei de Procedemento Administrativo Común da licenza otorgada por acordo da Xunta de Goberno Local do 26 de decembro de 2016 a Ramón Pasandín Regueira para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar na Rúa dos Condes, segundo o recollido no proxecto básico redactado polos arquitectos don José López Rodríguez e dona Marta Vázquez Silva, visado polo correspondente Colexio Oficial o 26 de outubro de 2016, tendo en conta tamén os criterios técnicos establecidos no informe do 27 de maio de 2024. Cuarto, notificar os interesados. Ben, en primeiro lugar, quero dar as gracias ao noso técnico por vir ao pleno e axudarme nun tema tan difícil como este, non? O que facemos, propoñemos iniciar un expediente. Iniciamos un expediente, damos traslado aos interesados, acordamos automáticamente a suspensión das obras, creo que xa están na súa totalidade determinadas. Se houbera alegacións, resolverémolas técnica ou jurídicamente. Se non as houbera, deramos traslado automáticamente ao Consello Consultivo Autonómico e, pois, eles emitirán un dictamen. Isto é algo desagradable. O 15 de 10 de 2015, Ramón Pasandín Regueira solicita unha licencia de obras menores para o cambio do material de coberta, cintado, paredes e arranxo de muro posterior e cambio de 2 ventanas e portas para o acceso dunha vivenda unifamiliar, con registro de entrada 3164. Un ano despois, o 11 de 11 de 2016, Ramón Pasandín Regueira volve a solicitar outra licencia, neste caso unha licencia de obras de reforma e de consolidación para a rehabilitación dunha vivenda. O 16 do 11, o arquitecto técnico naquele momento, Andrés Brejo, emite un informe urbanístico donde o urbanista, en contestación á solicitude referente ás obras de rehabilitación dunha vivenda unifamiliar sita no Rúa dos Condes, Forme Porto, Ponteceso, segundo o proxecto básico elaborado polos arquitectos doña Marta Vázquez Silva e don José López Rodríguez. 31 de 12 de 16, Mari Carmen Xoane Bouza, secretaria de acumulación do Concello, visto o informe do técnico, emite un informe favorable porque o anterior técnico, Andrés Brejo, emitiu un informe tamén favorable. O 26 de 12 de 2016, a Xunta do Goberno Local concede unha licencia a don Ramón Pasandín Regueira. O 31 de 2017, Ramón Regueira solicita licencia de obra para rehabilitación. O 2 de 2 de 2017, isto todo estou anunciando cronológicamente para que ustedes se podan un pouco poñer en situación. O arquitecto técnico don Andrés Brejo Castrillón emite informe urbanístico en contestación á solicitude referente ás obras de rehabilitación. O 22 de 2 do 17, don Ángel Santiago Suárez Maneira solicita que se lle permita ver o expediente. O 28 de 2 de 2017, don Ángel Suárez Santiago Maneira pide que se resolva este expediente. O 28 de 2, tamén, ao mesmo tempo, Ángel dinos que se lle enseñou o expediente, pero, desgraciadamente, naquele momento, alguén tomou a decisión de non enseñar o expediente completo. O 9 de 3 de 2017, o arquitecto, naquele momento, técnico municipal, don Andrés Brejo, emite un informe técnico en resposta ao informe jurídico da Secretaria do 8 de marzo de 2017 sobre a documentación da solicitud de don Ramón Pasandín Regueira, actuando en nombre propio para emitir un informe urbano sobre obras de rehabilitación de dita BB.
e o informante ratifícase no dito anteriormente. O 28 de 5 de 2019, Ángel Santiago Vaneira solicita acceso de novo expediente. O 13 do 6, do 19, solicita que se entreguen as licencias. O 14 do 5 dese mesmo ano, do ano 19, xa sendo técnico municipal Ernesto Fernando, persónase nas vivendas, pero sin poder acceder ao interior da mesma. O 9 do 7 do 19, o técnico Ernesto Fernando volve a visitar a vivenda e non pode acceder ao interior da mesma. O 30 do 7 emite un informe no que non conclúe. Requírese a dirección facultativa das obras en execución aos arquitectos Xosé Luís Rodríguez e Marta Vázquez Silva e o arquitecto técnico indalecio José Armán Barcia. A elaboración dun informe que justifique de que as obras pendentes de execución acomodaránse a licencia concedida, de forma que ao final da mesma se poda garantir concesión da licencia e primeira ocupación. Acto administrativo que acredite que a edificación cumple cos requisitos exixidos para ser destinado ao uso polo cal se autorizou a licencia de obras. O 10 do 9 do 19, Ramón Pasandín Regueira achega un informe redactado naquel momento por don José López Rodríguez, doña Marta Vázquez Silva e por don Indalecio Vázquez Armán. O 6 do 10 de 2020, Monserrat Oreiro Fuentes achega un informe redactado outra vez polos mesmos técnicos e por Indalecio sobre o expediente correspondente á licencia de rehabilitación naquel momento da vivenda. O 27 do 9 do 23, don Ángel Sorbaneiras, en relación ás denuncias urbanísticas contra os propietarios da parcela catastral anteriormente dita, solicita que polo técnico municipal se faga unha nova visita e se faga un informe. A alcaldía, naquele momento, solicite ao técnico do Concello que faga ese informe. Vale? Entonces, o 12 de 3 de 2024, o técnico municipal persoase na finca onde se están executando as obras, co fin de facer unha inspección. É un recoñecemento do ata agora construído. Na visita e inspección das edificacións acompaña Ramón Pasandín Regueira e doña Monserrat Oreiro Fuentes, propietarios da vivenda, da edificación da parcela sobre que se emprazan. Segundo o plano da ordenación detallada no núcleo urbano do Corme do Vicente Plan Xeral da Ordenación Municipal do Concello de Ponteceso, publicado no BOD do 28 de maio de 2015, a parcela atópase dentro do solo urbano consolidado. A ordenanza específica é a SU-3B, edificación agrupada, rueiro tradicional. Analízase o proxecto básico e o proxecto de execución, ambos redactados polos arquitectos antes ditos, José López e doña Marta, e realízase unha comparativa co finalmente executado, según as determinacións do artículo anterior, con fin de comprobar se as construcións se sitúan por debaixo dos parámetros sinalados pola ordenanza particular da aplicación. Ben, aquí hai un informe super extenso, vale, do noso técnico, e do análisis do proxecto básico do proxecto de execución, da inspección realizada a obra, finalmente efectuada, o técnico redactor do presente informe conclúe o título habilitante de comunicación previa das obras menores do ano 2015 para o cambio de material de coberta, encintado de paredes, arranxo de muro posterior e cambio das ventás e porta para o acceso dunha vivenda unifamiliar non habilitaba a execución do cambio da envolvente da edificación orixinal realizada. As cales consistiron demolición da coberta, execución dun forjado, execución dunha soleira, novas distribucións e modificacións á fachada. A maiores, ampliouse a superficie orixinal, pasando de 73 a 78 e de 78 a 84 metros. Executouse a elevación dunha altura dunha planta respecto á altura orixinal da vivenda. Variouse a volumetría. Entonces, a partir de aí, o procedimento é o que anteriormente exposto. O Concello, visto o informe do técnico, agora está aquí tamén para, se alguén quere facer algún tipo de pregunta, poderla contestar, vai a proceder a darlle uns días para que os afectados, se queren presentar algunha alegación, a podan presentar, e, en caso contrario, en 15 días remitirase ao Consello Consultivo. Ben, espero, non sei se fun capaz de explicar o que aquí sucede, entonces ora cedo o turno da palabra a cada un dos membros dos outros grupos. José Manuel, ten uso da palabra cando queira.
Roberto, cando usted A queira, vista. por favor. A vista dos informes técnicos, asumo a miña responsabilidade como concelleiro e votarei a favor da encoación da revisión do oficio para que o Consello Consultivo de Galicia sexa o que determine, no seu caso, a nulidade ou non da licencia urbanística. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado, por favor, ten a palabra. Nós tamén vamos votar a favor, dado que un caso coñezo ben, é escasamente 50 metros da casa de miña nai. É un proxecto que nace mal desde un principio, porque é un proxecto que, con o arreglo dunha casa, chegas a solicitar 3 licencias diferentes. Ao largo, en moi pouco tempo, se nos fijamos nos documentos, en moi pouco tempo fuise cambiando o sistema de licencia. Eu non sei quen eran os que asesoraban a estes señores, podo presumir ou podo prever quen os podían asesorar, pero estuveron moi mal asesorados. Tiraron para diante, sabían que había este problema, sabían que iba a haber resposta polo veciño lindeiro e tiraron para diante. Xa digo, moi mal asesorados, porque neste caso estamos vendo que hai uns perjudicados, que son os veciños lindantes, que son a parte que solicita o informe do técnico municipal, pero ao final vai acabar habendo 3 perjudicados, porque dependendo de onde chegue isto, poden salir perjudicados quen xa está perjudicado, esas mismas persoas, porque tiraron para diante, e se ao final sale a posible demolición, lógicamente, claramente, les van ser perjudicados, e posiblemente acabemos sendo perjudicados todos os veciños do Concello de Poenteceso, porque se solicitaran licencias, porque se deran licencias desde o Concello, e ao final eu supoño que ninguén quererá pagar o pato e van acabar con outras denuncias que posiblemente poidamos acabar pagando todos. Nós vamos votar a favor. Moi ben. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, as licencias sempre se conceden sin prexuicio de terceiros. Vale? É unha resolución que pode ser recurrida. Cando non se recorre, é unha resolución firme. Nos entendemos que a resolución de darlle licencia a esa obra que pedían é unha resolución firme. Vale? É un acto reglado, foi concedido con sujeción ao procedimento vixente, con informes favorables, non só de arquitecto e de informe xurídico, sino tamén creo que había algún informe máis da empresa de augas e outros informes, e como digo, non foi recurrida. Creo que hai 2 meses para recurrir no contencioso administrativo e non foi recurrida. Eu creo que o que procede aquí é un expediente de reposición da legalidade, non este procedimento que están levando a cabo. A reposición da legalidade é competencia da alcaldía. Non entendemos que se traia este asunto ao pleno. É dicir, cando ten a moitísimos veciños de Ponteceso e veciñas prexudicados polo plan xeral, e ten un compromiso de que vai a sacar unha modificación puntual do plan xeral para arranxar problemas que ten o plan xeral en vigor que están sin arranxar, trae un asunto que é un asunto de reposición da legalidade urbanística, que é competencia da alcaldía. Eu creo que se un veciño obtén unha licencia e despois fai máis obra da que estaba, pois terá que pedirlle vía reposición de legalidade o alcalde a reposición da legalidade. Se non o fai, que é o que vai a pasar? Como ben apuntou o portavoz do Partido Galego, pois que o Concello pode resultar responsable patrimonial, pero
eu pídolle que conste en acta e pídolle que conste en acta. Nos imos a votar en contra porque temémonos que pode haber responsabilidade patrimonial non só para o Concello, sino para os que voten a favor desta medida. Vale, porque entendemos que a licencia foi concedida conforme a dereito. Despois, se na execución das obras non se fixo o que estaba, pois hai unha actividade do competencia do alcalde delegada polo Pleno para a reposición da legalidade. E non é o único expediente seguro de reposición da legalidade que está en marcha. Non sei como quedou ao final aquele expediente dun garaxe que había entrando en Ponteceso, porque quedou en riba da mesa, pero non sei se se vai a modificar o plan xeral para poder incluir esa obra que había de garaxe máis viviendas que non estuveran en solos rústicos, sino que estuveran no núcleo de Tella e se pudera legalizar esa obra. Vostede adquiriu un compromiso de levar a cabo as modificacións no plan xeral para resolver problemas como que había en Tella, e non sei se o está facendo, pero nos entendemos que este é un tema de alcaldía. Reposición da legalidade de alcaldía. Ten que executar a reposición da legalidade porque é unha zona urbana, o Pexón ten unhas normas para a zona urbana, entonces decirlle ao solicitante, mira, o que pode facer vostede en zona urbana é isto. Se se excede disto, de aquí hai que derribar, porque non pode executar eso. Pero en calquera caso, insisto, voto contrario, fundamentado na posible responsabilidade patrimonial non só do Concello, senón dos que voten a favor deste tema. É un termo urbanístico. E mire, Juan falou de que o Concello podía salir perjudicado. Mire, vamos a ver o que pasou en Ponteceso, vale? Houve que pagar 240.000 euros do Concello na época de fondo por desmontar un piso en Corme, máis casi 80.000 euros para indemnizar a propietaria que comprou o piso, porque o Concello foi declarado culpable. Mirade que gasto máis improductivo. Pois mire, eso era tan fácil como no plan xeral que fixo a maioría absoluta do Partido Popular, en vez de unha planta menos, unha planta máis. Porque hai moitos edificios en Corme que teñen esas alturas. Non había que desmontar ese piso. Pois por non poñer unha planta máis. No plan xeral, custounos ao Concello 240 máis 80. Xosé Lois, ten que ir terminando. Remato. Outro exemplo. Cando entramos na alcaldía, non só heredamos 5,5 millóns de euros de época de fondo, sino moitísimos problemas judiciais e urbanísticos. Había un edificio en Agra de Rodríguez que tiña unha sentencia de derribo. E había varios recursos judiciais que provocaron 80.000 euros en facturas judiciais que tiña o Concello encima, de defensa xurídica, de defensa, que a defensa o que decía era que non se pode executar ese derribo. E o xuiz dicíalle, non. Hoxe en día a técnica permite executar o que sea. Pois, sabe que fixemos nós? Aplicámoslle o plan xeral, a comunidade pediu unha licencia, o plan xeral permitía esos fondos edificables, concedémoslle licencia, acabouse os 800.000 euros que costaba o derribo que lle iban a reclamar ao Concello, quedaron en cero. Polo cal, pedimoslle responsabilidade neste tema. Si é un problema de reposición da legalidade, ejerza as súas competencias o alcalde, pero non a nulidade da licencia. Eu creo que isto pode ser un problema patrimonial para o Concello e para os que voten a favor. Perfecto. Ben, o Grupo Popular vai a votar a favor. Teño claro, vamos a votar a favor. Peso pedimos informes, vale? Como usted dixo antes, que usted os pedira, nós tamén os pedimos, vale? Vámoslo a mandar ao Consello Consultivo. É o que diga o Consello Consultivo, vámoslo a facer. Se vostede, cando estaba gobernando, a esta xente que está hoxe aí na sala, lle deixara ver a documentación, porque non lle deixaron acceder á documentación, a un veciño do pueblo, non lle deixaron acceder a unha documentación que tiñan todo o dereito do mundo a acceder, que tanto me reclama a mí moitas veces, que lle teño que deixar acceder á documentación, eu deixo acceder á documentación a todo o mundo.
Vale. Naquele momento, se lle deixara a esa familia acceder a documentación, xa lle habían dito que aquilo que ustedes estaban dando licencia era totalmente anodino. Vale. Xa desde o minuto 1 pídese unha licencia para abrir unhas ventanas ou unha porta. E aquel señor fai algo totalmente distinto que solicitou. E ustedes miran para outro lado. E usted vai a sensor en dicir que había un informe técnico de Andrés Breijo. Perfecto. Iso é o que salva usted. Pero usted sempre sogra ca doble moral. Eu non vou xogar ca doble moral, nin me vou esconder. Vale. Informe do noso técnico, Consello Consultivo, que digo Consello Consultivo, a chantar. Sabemos ben o que vai dicir o Consello Consultivo. Posiblemente. Posiblemente. Pero eu non me sinto culpable desa decisión. Tiño clarísimo. Eu non fun quen dei a licencia, nin fun quen privou a Ángel Baneira, mas a súa familia, de acceder á documentación. Eu non fun. Teño claro. Entonces, para adiante con todas as consecuencias. Sí, sí. Espera, Roberto, por favor. José Manuel, queres... Vale. Bueno, eu quero aclarar que a responsabilidade que temos como concelleiros neste caso é simplemente votar a favor da incoación da revisión do oficio. Nós non vamos a dictar a resolución, para iso está o Consello Consultivo de Galicia. Non queramos confundir aos veciños e as persoas aquí asistentes. Nós temos que asumir a nosa responsabilidade como concelleiros. Ao final, temos que ser valentes, non ser cobardes e non levantar a man. Porque nós temos que respetar sempre a legalidade, como concelleiros temos que exercer esa legalidade. Despois, se vamos a vía xudicial e unha responsabilidade patrimonial do Concello, podría haberla. Se hai unha responsabilidade, hai que asumila. Pero tamén o Concello terá que defender aí os seus intereses e repercutir contra os responsables desto, das persoas que fixeron eses informes ou dos políticos que avalaron esas licencias urbanísticas. As cousas claras. Non queira confundir a xente. Eu estou aquí para asumir responsabilidades. E teño a obriga, como concelleiro, de votar a favor de que se incoe un expediente que se investigue. Todo hasta o final. Isto non é un patio de colexio. Estamos no Salón de Plenos do Concello de Ponteceso e temos que exercer a nosa responsabilidade como concelleiros. Moitas gracias. Gracias a vostede. Juan. Ben, eu falaba de que podía pensar que asesoraba, bueno, ahora si eu quero pensar outra vez, se me poña a pensar un pouco máis a luz, se naquele momento viña a falar co señor alcalde, o señor alcalde xa lle dicía como se tiña que facer, non? Era así. Usted pide para isto, despois repoñemos a legalidade e xa está. Lois, neste caso, había uns veciños que estaban sendo perjudicados. E ti sabías que o había, porque tes un problema. Non separas unha cousa de outra. E cando estabas aquí, tías que facelo. Como alcalde e como concejal. E como había un problema no parque eólico, unha serie de personas por unhas fincas que non querían firmar ca compañía do parque eólico, un deles era o propietario desta casa. E como non sabemos diferenciar, pois agora podemos pensar, dado a explicación que nos dou de como se fai, porque como tiña problemas con el arriba, porque usted estaba con que había que firmar todo o mundo para o parque eólico, houve unhas persoas que non quixeron, sin embargo houve outras que si quixeron. Usted tomou a peito e fuise para un lado, cando non debía de facelo. Porque é verdade, viñeron aquí en varias ocasións, e saben, solicitaron os informes en varias ocasións, e sabes que é verdade. E non sei se se pode facer eso que dis ti, pero non vexo como a lei lle vai permitir a alguén que se lle pode dar por ben feito cando estás collendo metros do veciño, do lado. Podrá ser repoñer a legalidade,
pero sempre cando ti non colles o que non é teu. Vamos falando que pasa de 70 e pico a 80 e pico, en metros. Eu, deso, non entendo nada. O técnico aí saberá máis que a mí. Pero non é tan fácil como ti o dis. Non é tan fácil como ti dis. Juan, ten que ir terminando, por favor. Damos ya un para diante e os outros non son perjudicados igual. Xa dixen, hai uns perjudicados, posiblemente va a haber dous, e posiblemente podamos acabar sendo moitos máis. Que ben? Gracias. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, antes non me deixou acabar a miña argumentación e por eso agora vou aproveitar este turno de palabra. Mire, nós sostemos que o goberno de Ponteceso está funcionando sin ideas. Vale, levan 1 ano e 6 meses e non teñen nada que ofrecerlle a Ponteceso para un futuro de que a xente aposte por vivir aquí, por montar aquí unha empresa, por quedarse aquí. Non hai nada de nada, é dicir, o polígono non se amplía, o Porto de Corme cada día rompe un pantalón e cada día vai a peor. Perdón, señor, doulle un minuto, segundos máis. Por favor. Temos que respetar o uso da palabra de todos os concelleiros. E por eso fomos os primeiros en traer o problema do transporte público á FP e fomos os primeiros en traer os problemas das escolas tamén, das que se falaron antes, e o problema da tarxeta xente nova. Por moito que vostede o queira tapar, fomos os primeiros en traer o pleno e estamos de acordo con que se faga. Tamén, mire, o día seguinte de pedirlle unha entrevista ao presidente do Porto sobre a estrada que vai ao Faro Roncudo, chamoume o presidente dicindo que xa estaba de acordo co alcalde de Ponteceso. Claro, o presidente elexido pola Xunta de Galicia, non? É dicir, elexido polo señor Rueda, ou pola anterior polo señor Feijóo. E a estrada a Roncudo sigue sin facer. E fomos os primeiros en traelo ao pleno. Entonces, estámoslle pedindo eficiencia, e non nos contestou as cousas que lle dixemos no pleno. Vámoslle seguir insistindo e preguntando. E aproveito o segundo turno de palabra, porque no anterior xa dixemos o que tiñamos que dicir. Nós nunca concedemos unha licencia con informes contrarios, e que non se me ocurre nin logo, porque hai expertos en urbanismo que para eso están, e expertos legales. Nós na Xunta de Goberno estamos para aprobar as licencias ou para rexeitalas, pero non aprobamos nada en contra de informes, nin se nos ocurre ni locos en urbanismo, pero sí que lle exigimos que traballe e que non falta a verdade. E mire, o que presumiu vostede unha vez na prensa foi de que conseguira un proxecto para a FP de Ponteceso gracias á súa intermediación co conselleiro. E aí sí que estaba arrogándose o que non lle correspondía, porque ese é un proxecto que presentou o Instituto de Ponteceso, un proxecto de innovación en FP conforme a unha convocatoria. Non o conseguiu, como dixo vostede, porque falou co conselleiro para que lle deran o instituto. Así que, por favor, non falta a verdade. Si quere falar do futuro da educación, falamos. Por exemplo, que vai facer o Concello co terreo que ten ao lado do instituto? Vai ofrecer a educación para que poda ampliar as súas instalacións e seguir mellorando a oferta educativa do Instituto de Ponteceso? Vai apoiar o debate da nosa moción para invertir 1 millón de euros nos centros educativos de Ponteceso? Xosé Lois, terminou o seu tempo. Ben, eu entendo o malestar do público que me estades dicindo que se ten que ciñir a orden do día. Eu ben sei que se ten que ciñir a orden do día, ben sei, agora empezo a entender un pouco as normas de como funciona isto, vale? Pero tamén empezo a entender que este señor ten que falar, para que vexades de verdade como é este señor. Vale. Suscribo cada punto que dixo Roberto Andrade. Esa é a realidade deste tema. Hai un informe dun técnico. Consello consultivo. Consello consultivo depurará de quen é responsabilidade e que non é. Se é do Concello, o Concello rebotará esa responsabilidade a quen lle corresponde. Xa lle rebotaremos a quen lle corresponde. Iso, usted ten moi claro, que usted é moi listo. Usted ben sabe que iso é así. O que non é tan claro é que lle privou de ver o expediente a Ángela Mas a súa señora. Iso eu non o di aquí. Non di aquí que lles fixo 1000 chapuzas
para que eles non poderan acceder a un expediente que tiñan que poder velo. Vale? Iso non o di vostede. É como ustedes antes aquí na Secretaría, como actuaban ustedes con ciertas personas. Iso non o di, oculto, intencionadamente. Moi intencionadamente. Porque ben saben o que facían. Entende? E se... Teño algunha discrepancia algunha vez con Juan, pero se algo tiño hoxe estou de acordo totalmente, que usted moitas veces aquí mezclou todo. E Ángel, en concreto, estálle pasando facturas de outras cousas. Tiño clarísimo, porque agora estou vendo os expedientes. Como os vía usted antes, aí dixo unha vez, o que usted antes vía, agora vexo eu. Entende? Entonces, fálame o que queira de Portos, fálame o que queira do colegio, fálame o que queira. Realidade, PP, igual que adiante, que lle agradezco, é o Partido Galego que non tiña dúbidas que o iba a facer, imos levantar a man a favor, con todas as consecuencias. Con todas as consecuencias. Que temos que repoñer a legalidade? Sabémolo. Quen otorgou a licencia, que asuma a responsabilidade tamén, que lle vai chegar. Se temos que repoñer a legalidade, este ben tranquilo, que non imos escondernos. Como facía vostede? Nós non andamos aos nosos sí, aos outros non. Non, aquí todo o mundo. Ok? Entonces, moi orgulloso do que hoxe decidimos aquí, moi orgulloso, vale? E moi contento de que demos esta imagen que estamos dando hoxe aquí, vale? De que nós non andamos con chapuzas, vale? Con todas as consecuencias mediante. E ojalá salga ben, Como dixo Juan, había un afectado que era Ángel, un gran afectado que nunca pensou en eles, ora hai un gran afectado que volve a ser Ramón, e dentro de pouco vai haber un terceiro afectado que vai ser o Concello. Eu añadiría que vai haber outro afectado máis. Procedemos á votación. Ben, nos pedimos Non que... temos uso da palabra. Non temos uso da palabra, estou dicindo. Ben, aportaremos a ata a nosa declaración. Votos a favor? Non poden aportar, non? Votos en contra? Abstencións? Ben, seguinte punto de orden do día, señora secretaria. Pasamos á parte de control e fiscalización. 2.1 Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende número 762/2024 do 27 de setembro ata número 985/2024 do 15 de novembro. 2.2 Dación de conta do período medio de pago e morosidade, expediente 2024 X999/000383 e 2024/X999/00384. Na parte de mocións non resolutivas, hai unha moción que forma parte da orde do día que é presentada pola Adiante por Ponteceso para a modificación da ordenanza fiscal número 13 que regula a taxa de prestación do servicio público de suministración de auga potable a domicilio. Ben, algo que dicir da dación de contas, José Noel? Ben, Roberto? Juan? Xosé Lois? Ben, pasamos ás mocións non resolutivas. Por favor, Roberto Andrade, polo Grupo Adiante por Ponteceso, ten o uso da palabra cando queira. A ordenanza fiscal número 13, reguladora da taxa pola prestación do servicio público de suministración de auga potable a domicilio, regula dúas cotas tributarias para a suministración de auga potable a domicilio. Esta cota tributaria divídese en dúas tarifas, unha para abonados domésticos e outra para abonados industriais, cuns límites de consumo mínimo de 12,5 metros cúbicos ao mes para os abonados domésticos e un consumo mínimo de 31 metros cúbicos ao mes para os abonados industriais. Esta normativa, disposta polo Goberno do PP, no ano 2002 e conservada primeiro polo tripartito PSOE, Bloque e APIN e posteriormente polo Goberno socialista do señor García Carballido, a diferencia de outros concellos non recolle tanto para os abonados domésticos como industriais unha táboa progresiva de importes mensuais fixos en virtude do caudal nominal do contador instalado. Isto provoca, por exemplo, que os locais comerciais sexan tratados non só como abonados industriais, senón que son tratados como se foran grandes industrias, gravando unha tarifa excesiva, abusiva, restrictiva cos negocios e disparatada, tendo en conta a situación ou dificultades actuais que se lle poden presentar a pequenas empresas e autónomos en municipios como nós. Os locais comerciais do Concello de Ponteceso son gravados cunha tarifa trimestral aproximada de 110 euros, sen incluir o consumo. Esta contía xa chama a atención por si mesma, cando a maioría dos locais comerciais
contan cun lavado cuxo uso é puntual e cuxo volumen de consumo de auga é mínimo, ou, cando menos, moi inferior ao dunha vivenda que estaría pagando trimestralmente de media 60 euros. Adiante considera que esta normativa é gravosa e discriminatoria para os autónomos e pequenas empresas do Concello que fan unha actividade comercial, polo que consideramos a urxencia de efectuar unha modificación da ordenanza actual que remate con esta medida discriminatoria e alivie o peso económico que sofre na actualidade e que está a provocar durante estes anos o cerre de moitos negocios no noso Concello. É por iso que o Grupo Municipal, Adiante por Ponteceso, somete ao Pleno a seguinte moción: que o Concello de Ponteceso proceda con carácter urxente á modificación da ordenanza fiscal número 13 que regula a taxa pola prestación do servicio público de suministración de auga potable a domicilio co fin de evitar que os locais comerciais do Concello sufran unha tarifa do servicio de auga excesiva, abusiva, disparatada e discriminatoria. Moitas gracias. A usted. Xosé Manuel, ten uso a palabra. Quere alegar algo? Quere decir algo? Queres decir algo? Perdón, ten razón. Primeiro procedemos a... No, que esta moción estaba recollida. Tiña razón eu. Esta moción xa estaba recollida. Xosé Manuel, ten uso da palabra. Ben, tendo en conta que no anterior, hai 20 días, máis ou menos, houve unha comisión sobre este tema, na que se falou de que o Concello, por parte do alcalde, o Concello estaba preparando todo o tema da licitación da auga, do ciclo da auga, pois non entendo por que ten que vir a... non entendo a que ven esta moción agora se hai que cambiar todo dentro de 15 días. É dicir, cando rematemos con este proceso e quede publicado no DOGA, no BOP, pode ser que xa estemos facendo a nova licitación ou que sexa sobre este tema da auga. Entonces, estando de acordo, por suposto, en que é unha exageración o tema, pois non o vexo agora moi pertinente, sempre cando, claro, se leva a cabo a licitación do ciclo da auga. A licitación ou que o Concello leve, que é a miña proposta, por suposto, que o Concello leve a auga. Nada máis. Juan Ramón Torrado. Nós, como quedamos na comisión informativa, vamos votar a favor. Consideramos que ten toda a razón. Non é o mismo tratar como industria calquer pequeno comercio de Ponteceso que industrias que poden estar gastando auga continuamente, ou calquera que este no parque empresarial. Vemos unha discriminación, por tanto, nós vamos votar a favor. Moi ben. Xosé Lois, ten uso da palabra. Moi ben. Antes, cando non me deixou rematar a miña exposición, estaballe dicindo que, como vostede e mala secretaria estaban falando cando eu estaba intervindo, eu pedílle que figuraran na ata as miñas palabras exactas no punto anterior. Nós vámoslo a chegar como proposta cando se aprobe esa ata para que figuren a nosa intervención o máis detallada posible. O ser un asunto que está xa xudicializado con anterioridade e destinado a xudicializar. Entón, imoslle pedir que, por favor, inclúe as nosas palabras na acta. Ben, con respecto ao tema da auga, mire, nós fomos moi claros. Conseguimos que en 10 anos todos os impostos e taxas do Concello estuveran conxelados. Non se subiu absolutamente ningún imposto. A pesar de todo que subiu a inflación. Entón, nós, agora mesmo, ofrecémoslle votar a favor si sai daqui un compromiso que non se lle vai subir a auga nin o alcantarillado aos veciños de Ponteceso. E se non, votamos en contra. Así de claro e meridiano. Porque coa excusa de cambiar unha línea de ordenanza, despois non nos digan non houbo que subir porque ahora hai un non sei que lei barra BOE, barra non sei que obliga. Non. Nós non vamos a admitir, igual que hasta ahora estuvemos gobernando cos impostos todos conxelados para os veciños de Ponteceso, a pesar de todas as vicisitudes e a subida bestial
que houbo dos gastos para o Concello, e que os Concellos cada día temos máis competencias, pois non imos a aprobar unha subida da auga. Eu dixenllo, alcalde, no primeiro presupuesto dixenlle, nós votamos a favor con 2 ou 3 cousas. Unha delas era que non subira as tasas. E dixenllo nun pasillo, aí falando rápido, porque non temos reunión, pero dixenlle, nós 2 ou 3 cousas pedimos e aprobamos os orzamentos, e apoiamos, e unha delas era esa. Entonces, pregunta, isto é un truco para subirlle o precio da auga e do saneamento aos veciños? Porque, mire, se se trata de facer sostible, nós, cando chegamos a gobernar no ano 2015 no tripartito, descubrimos que só Ponteceso e Tella pagaban o saneamento. É dicir, Corme Aldea e Corme Porto tiñan o servicio, pero non pagaban. Pero non era culpa dos veciños de Corme, nin de Corme Aldea. Era que o Concello, non sei por qué, se lle ocurriu a feliz idea de que os veciños de Ponteceso, os veciños da Trave, os veciños de Tella, os veciños do Couto que teñen alcantarillado e que temos, pagáramos o saneamento e que os veciños de Corme e de Corme Aldea tiveran o servicio e non pagaran. Claro, como vai a ser sostible un sistema? Pois, tuvemos unha reclamación de Espina e Delfín que nos pedía 880.000 euros, xudicialmente, non foi ninguna broma. E máis, fíxese vostede cal era o truco. Había reclamacións continuas da empresa concesionaria de augas, reclamacións judiciais. Pois había que pagar conforme a créditos. No plan de axuste no que nos meteu o señor Fondo cando entrou a gobernar, ao final na súa última etapa, nos meteu no plan de axuste, boa parte das facturas que se pagaron foron tamén para a concesionaria de augas. E ainda así, cando nos entramos no ano 15, a débeda que nos reclamaba a concesionaria de augas era moi avultada. Entón, que fixemos? Liquidar, negociar e liquidar esa débeda, non houve que ir a ningún xuicio, vale? Conseguimos liquidala, estabilizar o tema da auga e xusticia, que todos os veciños, e mire, nós fomos a Corme ali a Asociación de Veciños alá arriba, no ático, e fixemos unha reunión veciñal, e dixemos a xente, mira, este é o motivo polo que a partir de agora na vosa factura vai aparecer un concepto de saneamento, porque é un servicio que estamos disfrutando, os veciños de Corme e de Corme Aldea, que estades disfrutando, pero que non estades pagando. Entón, isto non é xusto, tributariamente. Para o resto dos veciños do Concello, todos os que teñen auga, que, bueno, eso sí que todos tiñan o pago, pero non os que tiñan saneamento, que só estábamos pagando Ponteceso, Tella, Trave, é dicir, que sí que había que facer o sostible, pero a idea é esta. Terminou o seu tempo. Si se comprometen a maioría do pleno a que non vai a subir o precio para os veciños e veciñas de Ponteceso, nós votamos a favor desta proposta. Ben, recollemos o guante, Roberto, vale. Ten razón José Manuel que posiblemente os plazos nos que estamos xogando sean moi cortos para modificar a ordenanza, pero sí que me comprometo, vale, a que estés comigo, vale. Estes días están facendo estudio económico, sabes que o servicio de aguas para sacalo a concurso vai en dúas partes, vale, para que entende todo o mundo. Vai unha primeira parte da auditoría que xa está feita e vai unha segunda parte que é o estudio económico e os pliegos tanto administrativos como técnicos. No momento que estamos, eu e a empresa que gane, que se vai a saber estes días, quero que estedes, vale? E que formulemos isto que me parece super xusto, vale? 93 metros cúbicos é o que ten un uso industrial e que os usa tamén, como ti ben dís, un uso comercial, cando a realidade é que os consumos son de 3, 4 e 5 metros cúbicos cada trimestre. Non subir agua. Usted, como din os vellos deste pueblo, non dá puntada sin fío. Eu non son como este, non necesito ese teatro. Eu xa lle digo aos veciños que vou ter que subir agua. A máis a basura. Eu só o digo. Usted
Usted ten un informe de Spinelfin que o viu, vale, donde nos dixeron claramente que estamos en pérdidas. Vale, eu teño ese informe. E usted di que non facía discriminacións. Casualmente, volví a repetir, agora teño documentación. O outro día pido os estados de corte de Spinelfin e cal é a miña sorpresa que encontro que usted, escuito o que vou dicir, manipulou, escuítame, manipulou os cortes en campaña electoral. 23, 27, 13, 23, 24. Usted dou orden de non cortar agua en campaña electoral porque a usted lle interesaba. Vostede, Xosé Lois García Carballido, estou non dicindo eu, José Manuel Mato Martínez, pendiente de cobro de Spinelfin do lunes. Pidino eu, porque xa sabía que me iba a vir con unha tontería deste calibre. E pois ven usted dicindo que aquí, que o saneamento é un sí, o saneamento non. Estou totalmente de acordo o que dixo usted. O saneamento ten que pagar todo o mundo, o abastecimento ten que pagar todo o mundo, todos os impostos ten que pagar todo o mundo. Todo o mundo. Pero os cortes tamén teñen que ir para todo o mundo. En cambio, usted chamou ao servicio de aguas e dixille: estou en campaña electoral, non podo cortar agua. E levamos a xente sin cortarlle agua 23 recibos. Para que a xente sepa, estes señores que están aí, mas os que ven o vídeo, porque está falou antes de que Truco, utilizou a palabra truco. Ese chaval que está aí traballa para unha empresa, cobra. Hai unha videoacta, inda que algún día nos equivoquemos e cada tardamos en colgar un pleno, hai unha videoacta, Non esteven tranquilo que nós aquí non andamos con chanchullos. Como usted di, truco, hai unha videoacta, todo o mundo ten que saber que iso funciona como unha acta nun pleno. Vale? Eu estou enseñando este documento para que o graven todo o mundo. 23 recibos, eu daquela non era alcalde. E destes, esta folla, a maioría deles. Isto sí que o facía usted. Eu non, Eu chamei a Spinelfin outro día e dixenlle: a partir de agora, isto ten que ir de outra maneira. Os cortes hai que mandalos cada trimestre. Non podemos acumular cortes. E eu sei ben do que falo, Neste caso, creo que sei un pouco máis que usted. Entonces, subir agua, ahora mismo, o servicio de aguas coste ao Concello 23.000 euros en déficit. Depois de cobrar recibos e depois de pagar, trouxeronnos a cuenta, Roberto viu no outro día, Juan viuna, 23.000 euros en déficit. Usted presupuestaba, en algún momento, vale, e nós, eso foi o meu fallo, de ingresos do servicio de aguas, 215.000 euros. E resulta que nos costa 25. Non é que ingresemos 215, non, é que pagamos 25. Esa é a diferencia, A diferencia nun presupuesto son, pois, 250.000 euros. Enténdeme? Entonces, todo apoio a Roberto, vámonos a ver, vale? Se o podemos modificar, conta con nós, pero eu creo que os plazos van a estar tan justos que vai a ser antes adjudicado, vale? Ben, te uso a palabra, Roberto. Bueno, con respecto ao tema das licitacións, os tempos, as adjudicacións que poda haber, moitas veces pensamos que pode ser un mes, 2 meses, 3 meses, pero a mellor nos vamos a 2 anos. Entón, eu sí que solicito que se faga a maior brevidade posible, porque estaríamos alargando este imposto confiscatorio aos comerciantes e pequenos empresos durante 2 anos sen necesidade. Nós temos a responsabilidade de facer as modificacións normativas necesarias para evitar calquer tipo de discriminación que observemos que estén sufrindo os nosos veciños. Despois, cando o señor Lois fala de congelar os impostos, voulle dar a razón. Usted congelou os impostos abusivos que lle estaba cobrando os comerciantes do Concello de Ponteceso, sí, pola tarifa de auga. Sí que os congelou. Estuve cobrando moitísimo máis do que tiñan que cobrar. Doulle totalmente a razón. Os congelou. Fixo unha política confiscatoria. Non sei se era para construir esos proxectos faraónicos como a piscina ou o ponte sobre o río Anllóns. Pode ser que quixera ese diñeiro dos comerciantes para esos proxectos. Pero aquí está adiante para evitar eso. Que siga esa política confiscatoria que se aplicou sobre a xente que non pode pagar esos impostos. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Xosé Lois, ten turno de réplica. Ben, toda esa argumentación de uns e outros, acusacións infundadas e falsas de que eu manipulaba cortes, a ver,
non hai técnicos no Concello para regular todos esos temas, sin que o alcalde teña que andar ocupándose dos cortes. Se hai xente que non paga, pois haberá algunhas familias que teñan problemas e teñan que pedir unha axuda de emerxencia social, vale? Partidas que nunca se agotan, vale? Pois haberá que facer porque esa xente teña dereito a auga con arreglo a súa situación de emerxencia social, e o que non paga porque non quere, pois exercer o que está regulado. É dicir, a taxa, a auga non é unha cousa de hai xente que non paga, que facemos? Pois a ver o que diga o alcalde, pon eso a ordenanza. A ver, señor alcalde, hai que ser serio. A auga e o saneamento están recollidos nunha ordenanza regulatoria. Os impagos tamén están. Pero claro, a vostede interésalle falar dos impagos, que non sei canto pode supoñer, interésalle falar de outros temas para non comprometerse o que lle estamos pedindo. Que se comprometa que con todas esas licitacións que vai facer e estudios e informes, que non lle vai a subir a auga aos veciños. Porque, mire, a parte de Espina e Delfín, hai moitas empresas en España, e máis en Europa, que se poden presentar a auga de Ponteceso. Tenemos que escoller a que nos dé o servicio máis barato, así de fácil. É dicir, que empresa nos ofrece a auga e o saneamento máis económico? E esa é a empresa que temos que coller. Pero comprometerse desde aquí a non subirlle a auga. Porque se vamos a baixarlle non sei que línea para que os comerciantes paguen menos, pero ao final acabamoslle subindo por outro lado, aos comerciantes e a todos os veciños, que fixemos? Pois non, o Partido Socialista vai estar vigilante. Neste momento non hai un compromiso do equipo do goberno e os grupos que o apoian para decir que non van a subir a auga. Entonces non podemos votar a favor, alcalde. E non vamos a votar a favor se vostede non se compromete a non subirlle a auga e o saneamento aos veciños. Mira, vale, gracias a Dios, creo que o ciclo de agua que se vai presentar máis que Espina el fin. Ojalá se presente máis que Espina el fin. Este tranquilo que se van presentar moitas máis empresas que Espina el fin. Pero a cuenta di o que di. Vale? A cuenta di o que di. Que o servicio de aguas ahora mismo é deficitario en 25.000 en abastecimiento. E usted, tanto fala, ten unha edar de Corme, que fixo a Xunta, xa me adelanto porque sei que depois vai mo decir, fixo a Xunta, mal feita, que usted tivo como ativo, houve de causar un problema de salud en Corme tremendísimo, pero tremendísimo, vale? Intentou involucrar a Espina e Delfín, a un veciño de Corme, a un empresario de Ponteceso. Usted intentou zafarse usted, vale? Usted fixo como algún do meu partido estes días. O problema é de outros. Non, o problema é do alcalde. Cando pasa algo nun pueblo, o alcalde está dando a cara. É a súa responsabilidade. Vale? É a súa responsabilidade. E usted naquele momento intentou salpicar a todo o mundo. Vale? Eu non. Eu digo de frente, vale? Ojalá non teñamos que subir agua. Ojalá. Ahora mismo, creo que imos ter que subir agua. Ojalá non teñamos que subir a basura. Ahora mismo digo, creo que imos ter que subir a basura. Se isto me costa non ser alcalde, non pasa nada. Eu estarei tranquilo. Vale? Pero a viabilidade deste Concello pasa por ser real nas cuentas. Vale? Esa é a realidade. Temos que ser reales nas cuentas. E non nos queda outra que poñernos, tanto que usted falaba, usted criticou a José Muiño no primer pleno que tuvemos aquí por subir a agua en Cabana, naquele momento. Acórdome ben. E ainda así, Cabana está 20 e pico de euros no doméstico por debaixo de nós. Vale? E nós seguimos sin ser rentables. Vale? E Roberto, mas Juan, viron un estudio outro día comigo, de canto perdemos de cobros 427.000 euros de cobros de recibos de agua, 450.000 de costes. 24, 25.000 euros en negativo. E en saneamiento, 80 e pico mil euros. Esa é a realidade. Vale? Sin sumarlle a dar de Corme. Vale, que cando queira tamén falamos de como este fixo esa contratación. Ben,
Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, e agora temos que votar a urxencia dunhas mocións presentadas polo Partido Socialista. Primeiro votamos a urxencia e despois, se se vota a favor, pois discútense. Ben, votos a favor de poder expoñer ao Partido Socialista as mocións que trae ao pleno. Unanimidade, entendo? Non. Sí. Urxencia. No, estamos votando a urxencia. Si deixamos Das tres. das tres. Votos a favor, volvo a repetir, por seu votos en contra, abstencións. Ben, Xosé Lois. Moitas gracias. Brevemente, para non alargar máis o pleno, vamos a pasar por riba un pouco da exposición de motivos sobre o 25 de novembro, Día Internacional da Loita contra a Violencia sobre a Muller. E vamos a pasar directamente á parte dispositiva, se me permiten. Ben, a parte dispositiva di: o Grupo Socialista no noso Concello presenta para a súa aprobación polo Pleno os seguintes acordos. Primeiro, ratificar o compromiso deste Concello coa loita contra todas as expresións da violencia machista e implicarse na creación de puntos violeta. O acordo incluirá como primeira medida de xeito urxente a creación e sinalización de puntos violeta na Policía Local, Protección Civil, Centro de Saúde, Servicios Sociais, en todas as carpas e stands do Concello, en eventos locais, actividades e talleres promovidos polo Concello. 2. Poñer en marcha e apoiar iniciativas de educación en igualdade e prevención da violencia contra as mulleres, poñendo unha atención especial na infancia, adolescencia e mocidade. 3. Realizar campañas de sensibilización e información dirixidas aos diferentes sectores da poboación, co fin de contrarrestar as mensaxes negacionistas e incrementar a concienciación e comprensión pola cidadanía das distintas manifestacións das formas de violencia contra as mulleres. 4. Instar a todos os partidos políticos a redobrar os esforzos para que a renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero no Congreso dos Deputados sexa unha realidade neste mesmo 2024. 5. Colaborar co tecido asociativo que traballa pola igualdade e a loita contra a violencia machista. 6. Adherirse ao protocolo de actuación contra as violencias sexuais e LGTBI fóbicas nos espazos de lecer nocturno da Xunta de Galicia. E instar a Xunta de Galicia a incluir a educación afectivo-sexual nos proxectos curriculares dos centros de ensinanza obligatoria a partir do vindeiro curso 25-26, planificar e establecer un programa específico de formación ao profesorado para garantir e impulsar a partir do vindeiro curso actividades e recursos formativos en materia afectivo-sexual en primaria e ESO en todos os centros públicos da comunidade, incrementar os programas de formación en igualdade, modificar o Real Decreto 130/2016 polo que se establecen os requisitos e procedimentos para o recoñecemento e acreditación dos centros de información á muller de titularidade das entidades locais de Galicia. Actualizar o protocolo de coordinación e cooperación institucional fronte á violencia de xénero, presentar no Parlamento de Galicia, antes de que remate o actual período de sesións, un informe de seguimento de execución do Plan Galego contra a Trata de Seres Humanos, poñer en marcha actuacións para perseguir as accións de proxenetas, colaborar a través da FEGAM na implantación do protocolo de actuación contra as violencias sexuais e LGTBI e impulsar campañas de sensibilización e información dirixidas aos diferentes sectores da poboación con fin de contrarrestar as mensaxes negacionistas. Eso é a nosa proposta sobre o 25N. Ben, José Manuel, ten uso da palabra. Sí. Bueno, quero que quede claro que estou absolutamente de acordo en todo isto. E, ao mesmo tempo, xa sei o que vai a pasar. Agora empezamos o tema de
deste, digamos, combate poseo, PP-PSOE. E entón, quería aclarar que, primeiro, para min, polo menos, non é unha historia decir que non vai haber cartos, que non hai... É dicir, acaban de falar de que son 23.000 euros, por exemplo, o tema da auga. Bueno, pois se son 23.000 euros que fan falta, pois habrá que poñer os 23.000 euros. E aquí, os cartos que fagan falta, habrá que buscalos. Pero o que non me vale, o que non podo entender é que haxa tantos problemas por 23.000. Outro día, nunha reunión, non sei, na comisión, non sei de que, pois, vamos, como se pon normalmente vostede, así moi tráxico, porque había que poñer unha reductora de presión de auga en Tallo. E dixo eu, conforme o dixo vostede, dixo, Dios mío, canto costará unha reductora de presión? E fun a mirar e me dixo, Dios mío, por estes cartos hai tanto problema. É dicir, ainda que sean 10.000 euros, é tanto un problema de 10.000 euros como para dicir que isto, vamos, que acabamos con todo. Non. E xa sei que vai dicir tamén, entonces, eso, co tema de quen vai facer todo isto. Bueno, pois habrá que buscar que non faga. Pero é tan importante isto como facer a pista de Brantos, que tanto lle gustou. Máis importante isto que facer a pista de Brantos. Ou a pista de Tella, que tamén, digamos que son unhas obras moi interesantes, non sei para quen, pos paxaros. Roberto, temos a palabra. Juan. Ben, nós sempre estamos a favor de calquer asunto que sexa defender a igualdade das mulleres, como non pode ser de outro xeito. O que non estamos tan de acordo é o fin co que usted ven a instar a Xunta. Tal como insta a Xunta, pode instar ao Goberno Central que non deixe libres a certos maltratadores, pode instar a... Pode incluir todo eso na súa parrafada. Entonces, non teño problema ningún. Inda que o José Manuel pense que isto é unha caixa sin fondo, ele estuvo aquí, creo que sabe tan ben como a min como son as cuentas deste Concello. 10.000 euros unha redutora... Non sei o que costa, Pero 10.000 euros unha redutora son moitos cartos, ainda que lle parece que non para nós, 10.000 euros está sentindo que a cabeza quen controla o presupuesto deste Concello, son moitos cartos. E algunhas cousas que poñemos aquí, eu podo poñelas, e podo dicilas aquí, depois chegalas a cumprir, instar, facer, ratificar compromisos, poñer en marcha. Moi ben, iso queda moi ben, a literatura esta toda queda moi ben. Depois hai que facelo, Depois hai que chegar aí, abrir unha oficina, ou facer, comprometerse con puntos violeta, todo iso que di o señor Lois. Se podemos, todo o noso apoio a este tipo de iniciativas. Eu creo que desde Política Social a concelleira está intentando traballar cas mulleres, está intentando facer iniciativas cas mulleres, fixéronse cantidad, a pesar do que o señor Xosé Lois di que non, estánse facendo actividades cas mulleres, sobre todo centradas nas persoas maiores e nas mulleres por todas as parroquias. Creo que, non sei se é único, non vou dicir único, pero creo que fai anos que non se facían por todas as parroquias este tipo de cousas, cestería, usos de móviles e desas cousas. Entonces, bueno, nós, que quede claro que vamos a votar en contra, salvo que usted insta ao Goberno Central as mesmas cousas que insta a Xunta de Galicia. Se usted insta ao Goberno Central, sin problema ningún. E despois nós, aquí no Concello, a capacidade presupuestaria que temos para facer algunhas das cousas que di usted aquí, pois, bueno, ao final, teremos que discutir ca señora interventora. Ben, usted vai a cambiar esta moción? Ben, entonces propoñemos unha transacción que diga instar a Xunta de Galicia e ao Goberno de España. Ben. Propoñemos esa transacción. Sí. Ben. Pois hai que votar eso primeiro. Primeiro votamos... Perdón? Sí, estaba a sentir. Propoñemos... Sí, vale. Vamos a votar esa proposta que acaba de decir Xosé Lois. Votos a favor.
Votos en contra. Vale. Unanimidade. Ben, entonces, ahora votamos a moción. Votos a favor. Votos en contra. Ya está. Vale. Ben, Xosé Lois, ten uso da palabra para a seguinte moción. Moitas gracias. Ben, esta moción sí que, como é breve, teño que lela completa. Cal vai a ser? Aprobación polo Pleno con motivo dos orzamentos da Xunta 2025. Adiante. Ben, o PSOE de Ponteceso propón darlle a volta á débeda histórica da Xunta con Ponteceso, buscando o apoio para pedir 5,1 millóns de euros no orzamento 2025. O PSDG-PSOE galego e instancias do PSOE de Ponteceso ven de presentar estas propostas como emendas ao orzamento 2025 da Xunta de Galicia por importe desos 5,1 millóns de euros. Ben, tratamos con estes temas de falar aquí do desenvolvemento do noso concello, no eido económico e social, en liña cos asuntos que lle importan ás veciñas e os veciños de Ponteceso. Por todo iso, desde o Grupo Socialista solicitamos aos demais grupos o apoio aos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno da Xunta de Galicia a incluir nos orzamentos 2025 os seguintes investimentos. En primeiro lugar, o proxecto de saneamento integral da parroquia de Anllóns, 500.000 euros. En segundo lugar, proxecto de sendas de Pazos de Abaixo ata Bugalleira con servizos, 450.000 euros. Terceiro lugar, proxecto de sendas con servicios desde Pazos de Arriba hasta o límite do Concello, dirección Bulla, 650.000 euros. A adecuación dos centros educativos de Ponteceso ao plan de nova arquitectura pedagóxica, 1.500.000 euros. 5. Proxecto de ampliación do Parque Empresarial de Tella, Xestur, 500.000 euros. 6. Plan de compra e rehabilitación de vivenda para vivenda habitual no casco vello de Corme, o que se chama Rexurbe, 500.000 euros. E por último, e non menos importante, proxecto de novos pantaláns no Porto de Corme, 1 millón de euros. Ben, José Manuel, ten uso da palabra. Non vou estar en contra, por suposto. Son todas actuacións importantes, pero o problema é que nos van facer moito caso. Entón, a ver, perder o tempo, pero bueno, estamos aquí para perder o tempo, que é o noso. Entonces, pois, bueno, esbardallemos, eu tamén podía, a próxima vez vou traer tamén unha moción, para que mos emocionedes todos, xa veredes. Porque aquí esbardallar é fácil. Falamos de un dicindo que fan falta 5 millóns e outro dicindo que non hai un peso, que estamos en la puta calle, en la puta quiebra. Entonces, a que vimos, o resto debemos estar aquí, polo menos eu, síntome como se estuviéramos en, non sei, menos nun pleno, estamos en calquera outra cousa. Podemos estar na taberna xogando unha partida, porque tamén son de, cando hai unhas partidas que a min gustanme moito, pois tamén se fala de construcións impresionantes, ou de mulleres, ou de etcétera, etcétera. Entonces, perdamos o tempo en estas cousas. De todas formas, estou de acordo, se hai que votar, se vota. Claro que... Roberto Andrade. Bueno, lóxicamente, na línea do meu compañero, portavoz de APIN, opino prácticamente o mesmo. Buenas a apoyar, lóxicamente. Creo que se está quedando curto no que pide. Se vamos a pedir, porque non pedimos máis tamén, que ao final, cando a cousa non tens nin pés nin cabeza, pois eu pediría 15 ou 20 millóns, e se fai falta, incluso o acompaño en autobús a Santiago a pedirlo, se fai falta. Juan, ten uso da palabra. Pero que tomo Roberto na boca. A
Era un acordo que cheguei desde un principio co señor alcalde, que lle dixe. A usted viu que xa lle dixen máis veces, nós non vamos entrar nesas propagandas de PSOE e PP de traer aquí a guerra de un contra outro. Nós non estamos peso, nós estamos ben a pelos vecinos do Ponteceso. Usted, cando estaba, non sei se lle pedía ou non lle pedía, non sei, a hora que non está, pon 5 millóns. Hostia, mas que pon abondo, pide 15 por mes. Igual non sobra para a piscina ou o puente. Nós non vamos votar nin a favor nin en contra. Ben, Xosé Lois. Ben, a ver, eu agradezo... Xosé Lois. Perdón, pero sí que me estaba dando a palabra. Ben, outro día na comisión, vale, eu discrepo do que acaba de decir calquera dos tres representantes. Eu aquí nunca fixo un anuncio que non estivera arrancado. Nunca. Nunca vin aquí facer anuncios que non foran verdade. Desde que tomei posesión, todas as cousas que dixo se cumpriron. Nunca anunciei unha cousa que non fora unha realidade. Nunca. Creo que van 16 ou 17 meses. Eu batíame todas as consellerías deste goberno da Xunta. Usted, mellor que a min, está na delegación do goberno, ten fío directo ca Diputación, sabe o traballo que costa arrancar 500.000 euros para calquer proxecto. Eu sei, non é? Estou negociando todos os meses con conselleiros. E teño cousas que se van a traer para o Ponteceso. Pero este non pode ir a un presidente da Xunta, a un conselleiro, dicirlle 5,5 millóns de euros para o Ponteceso. Iso é, Roberto, explico ben, bueno, pois, digamos o que tiñamos calquera barbaridade. A realidade é que temos proxectos aceptados para o Ponteceso, proxectos pequenos, vale, proxectos pequenos. Anunciei a semana pasada, isto ben, porque o anunciei na comisión, cometín un erro, anunciei na comisión, vale? Eso foi o meu erro, por iso usted, que é moito máis hábil que min, xa lle transmitiron, chegou con isto. Semana pasada anunciei a senda de Pazos e a senda da Bugalleira. Esa é unha realidade. Esa é unha realidade. Eu anuncio cousas que están firmadas. Vale? Non anuncio cousas que non están firmadas. E sei de moitos proxectos que vai haber para o Ponteceso. Non os anuncio, Non digo isto que di usted, 500.000 euros para o parque empresarial, Sestur, usted saliu con un tal Ábalos, estes días está salindo nos medios de comunicación, con un tal Ábalos, nunha foto, prometendo a ampliación do polígono de Ponteceso. Iso foi usted, non fun eu. Eu non salgo con ningún conselleiro prometendo nada. Eu fun asunto a unha conselleira de Industria fai uns días e pedinlle unha pequena ampliación. Non lle fun pedir un macroproxecto, non, funlle pedir unha pequena ampliación para o polígono de Ponteceso. A realidade, eu sei ben que en terreno xogo, vale? Pedímoslle que nos meteran como concello inundable. Sei que algo vai caer. Non ando anunciando por aí, Non fago como usted, como facía antes, usted anunciaba as cousas, non acababa nunca sendo, non pasaba nada, viña, anunciaba outra, nós non somos así. Nós non somos así. Vostedes non saben o descrédito que lle fixeron a este concello. Anunciando, prometendo a xente creamos ilusións de que íbamos facer certas cousas neste concello que na puta vida van a ser. Iso fixeron vostedes. Nós non. Nós, Centro Social de Tella, fixémolo, Centro Social de Añor, fixémolo, Pista de Liniñoa, vamos a intentar facer estes días, Pista de Bozacova, fixémola, pouquiño a pouco, cousas pequenas, sin meternos en charcos. Vale? Iso é como funciona este goberno. E non 5,5 millóns de 1.500.000 euros arquitectura pedagógica. Pero usted sabe como son os presupostos do asunto? Usted sentouse con un conselleiro Gómez? Eu tuve con Valentín fai uns días e falounos da senda del Estemoño, que me chamaron hoxe da Diputación preguntándonos pola senda del Estemoño. E usted, que prometiu uns días antes da campaña electoral, tiña un informe, que o volvo a traer ao pleno,
donde lle decía a interventora, infórmase desfavorablemente. E tiro igual para diante. Usted para diante. Eu sei, un tal asesor do presidente da Diputación chamoume para preguntarme se íbamos retener crédito para esa obra. E dixenlle, pois, ainda non son capaz de contestar esa pregunta. Teño que pensalo. Vou non falar con meus socios do goberno. Eu ben sei o que íamos contestar, pero non lle dei por feita hasta que a interventora nos diga oficialmente hai crédito retenido para a senda de Lestemoño. Cando a interventora, a Roberto, a Juan, a Masamín nos diga hai crédito retenido, hai partida para esa senda, empecen as que engane a obra que empeza a facer, depois eso. O sea, pero este, en cambio, foi dicir a xente a Lestemoño que a senda era unha, nada, que era oficial. E resulta que tiña un informe da interventora que lle dicía desfavorable, 5 puntos. Doulle igual, ustedes tiraron para diante e dixeron a xente, non, senda de Lestemoño. E agora, moitos días recordan, deixamos 2 millóns de remanente para que fixeran a senda de Lestemoño. Digo, queda tan tranquilo. E nós facendo equilibrios, co pós que nos chegou outro día, facendo equilibrios para facer cadrar, para intentar meter a senda de Lestemoño, para intentar meter pequenos proxectos. Porque sabe que? En todos os proxectos temos que cofinanciar. A senda de Lestemoño, a Diputación dá, pero sabes canto temos que poñer nós mínimo? 330 mínimo, sin actualizar precios, 330 e pico mil euros, para poñer abastecimiento e saneamiento en Lestemoño. Esa é a realidade de todo isto. Entonces, eu non vou levantar a man a favor disto, porque eu sei o que estou falando cos conselleiros. Constantino ven comigo a todas, non me vai deixar mentir, estamos pedindo cousas con coherencia, e se vas pedirlle a un conselleiro medio millón de euros sin argumentos, o conselleiro seguramente che diga que sí. E posiblemente paso que dixo José Manuel Lora. Mandarános para casa e viremos para aquí e perdemos o tempo. Nós imos ali con proxectos pequenos, e creo que algún imos arrancar. E non nos estamos anunciando, Ben, procedemos á votación. Votos a... Teño pedido a palabra. Perdone. Ben, eu voulles pedir que reconsideren o voto negativo do PP a estas obras porque son importantes para Ponteceso. Mire, voulle ler o que acaba de salir na Voz de Galicia, por exemplo. Recente visita da conselleira de Medio Ambiente á parroquia de Veo, en Malpica. Presupuesto de saneamento integral de Veo, Malpica, unha parroquia de Malpica, e construcción dunha EDAR. El presupuesto asciende a 1 millón de euros, de los cuales el gobierno gallego financiará el 80% y el concello el 20% restante. Veo, está aí ao lado, non estamos falando de fantasías, por moitas risas e burlas que haxa, eu creo que non é ninguna burla, é ninguna risa, estamos falando de realidades. No orzamento que vai aprobar a Xunta este ano, 2025, hai unha partida de casi 2 millóns de euros que se chama abastecemento á parroquia de Anos. A parroquia de Anos ten 300 habitantes. Son casi 2 millóns de euros da Xunta. O Concello de Cabana, que está aí ao lado. Nós non lle podemos pedir 500.000 para Anllóns. Os veciños de Anllóns son menos que os de Anos. Son menos que os de Veo. Como vai a votar a favor o PP de que se poña o saneamento en Anllóns? E despois chega a Anllóns e que vai dicir? Foi culpa de Lois, que non sei que o están poñendo en Veo, que van a gastar 2 millóns en levar a auga a Anos para 300 veciños. Ou eso di, bueno, pon abastecemento a Anos, seguramente será para outra cousa, ou para levar auga ao polígono ou para outra cousa, pero bueno, no orzamento da Xunta para este ano no proxecto ven casi 2 millóns de euros abastecemento a Anos, e son 300 veciños. Os veciños de Anllóns tamén merecen ter esa dedicación, ese orzamento. Entonces, reconsideren esa postura e apoyen esta proposta. Todos os grupos da corporación, 500.000 euros para facer un proxecto como é debido e conseguir dunha vez por todas o que se lle leva prometendo a Anllóns tantos anos e non se conseguiu. As sendas de Pazos, dirección Buño, e de Pazos cara a Bugalleira, polos dous lados, é que están impracticables. É que unha persona en silla non pode camiñar, non pode circular, está todo abandonado. Está nun estado lamentable, e teño moito uso, porque a xente agora camiña moito, e salen a camiñar. Eu xa as 8 da mañá e xente camiñando, dirección Buño, dirección Bugalleira,
En Pazos a xente camiña moitísimo, por exemplo, e na Bugalleira tamén. E iso favorece a saúde. Favorece a saúde da xente, favorece a hostelería, favorece o medio ambiente, o uso da bicicleta, o uso dos medios non contaminantes. Entonces vamos a falar de cousas reales, como lle dixen, do saneamento de Veo, e sobre o tema do centro educativo, permítame un minuto máis. A ver, no Instituto de Cabana, a renovación toda que se fixo nos últimos anos ascende a máis de 1 millón de euros da Xunta de Galicia, en Cabana. Non lle estou falando de Ribeira de Piquín ou de Salvaterra de Miño, estou lle falando do Concello do Lado. Levan invertidos máis de 1 millón de euros e ese plan non chegou aos centros de Ponteceso. E vostede sempre fala da foto esa con Ábalos. Pois mire, o alcalde de Ponteceso chamou a 1000 portas para conseguir cousas, pero a rehabilitación do polígono, aí está. Un polígono que tiña 80% das parcelas a monte, pois fixéronse moitísimas naves e a primeira fase está casi chea. Que pasa? Que agora non hai unha segunda fase. Sabe onde aparecen casi 200.000 euros para Xestur? En Coristanco máis en Cabana. No orzamento deste ano, pero para Ponteceso cero. Recapaciten e apoyen a moción. Xosé Lois, terminou o seu tempo. Ponteceso aparece nos presupuestos próximos da Xunta con partidas. O alcalde de Ponteceso ten negociado con conselleiros proxectos, pero non llos vou a decir. Teno claro, eu non son un comediante. Vale? Eu non veño aquí a anunciar cousas, nós anunciámoslas cando as facemos. Vale? A Xunta acaba de gastar medio millón de euros no instituto. Vostede non o di. A Xunta acaba de gastar 367.000 euros na senda do Couto. Vostede non o di. A Xunta acaba de meter medio millón de euros para Corme. Vostede non o di. A Xunta acaba de meter ao Ponteceso no plan de inundables, se sabe que nos van a querer un montón de diñeiro para inundables en Ponteceso. Vostede non o di. Vostede di o que quere dicir. Entón, eu non podo apoiar isto, porque isto é un teatro. Iso non significa que eu non queira ter cousas para o Ponteceso para calquer parroquia. Quero ter para todas as parroquias. Estamos todos os días chorándolle. Pero que non podemos ir con estas tonterías a un conselleiro. Conselleiro hai que ir con un proxecto, vale, e con algo que sea defendible. Vale, non podemos crear infraestructuras, non podemos crear cousas que depois non seamos capaces de mantelas. Ahora mesmo temos 2 pabellóns e temos un bedel. Temos 2 colegios onde eles ten 40 e pico de nenos. Esa é a realidade. Usted cree crear cousas, pero depois hai que mantelas. Depois aquí temos que mantelas, temos que ter personal para estar nas cousas. E non podemos chegar a un acordo para salvar algunha destas inversións. Algunha desas inversións xa está o alcantarillado de Anllóns. Algunhas desas cousas. Chegar a un consenso de pleno entre todos e votar a favor de solicitar ese alcantarillado, xa que o van facer en Veo, por exemplo. Vale. E nos quitamos o resto das propostas. E que eu creo que algo temos que acordar, non? Vale. A favor da xente. Eu non teño inconveniente ningún. De certo, dentro dos días vai vir o presidente de Augas de Galicia a Ponteceso en solicitar o saneamento para Anllóns, pero ese é un proxecto que eu non necesito isto, entende? Non son como vostede. Ese proxecto trouxe o Roberto Andrade fai 2 meses ao Concello, estamos traballando nel, vale, en secreto, non anduvemos nunca con tonterías. Fui el que mo trouxo, eu dixenlle unha boa idea, vamos a empezar a traballar nel, e non anduvemos con tonterías. Eu non teño que anunciar isto no pleno, voulle pedir ao presidente de Augas de Galicia, o director de Augas de Galicia, cartos, que non fago eso, home. Estamos traballando en silencio. Agradece, el foi que mo puso encima da mesa, non foi idea mía, foi idea de Roberto Andrade, e non pasou nada. Estamos traballando. O saneamento de Brantuas, a pista de Brantuas, a pista de Tell. Hostia, José Manuel, cada un ten as súas prioridades. Ti se cadra, dísme que a pista de Brantos non é prioritaria, pero para a xente de Brantos é prioritaria. Eu non dixen eso, perdón. Dixen que sería máis prioritario. Hai que... Cuidado... Máis prioritaria. Máis prioritaria para min e para a xente de Brantos será o alcantarillado que a pista. Vale, pero o alcantarillado temos que comprar unha finca, non? Que? Temos que comprar unha finca. E que me di con eso? Vale, estamos neso, para intentar comprar a finca. Vale, para poñer e dar. Entonces,
douvos a razón, hai que instar a Xunta, hai que solicitar a Xunta, pero, ojo, temos que ir con un criterio, non podemos ir pensando que biche de xonte que a Xunta dotou, e nós non o publicamos, eu non ando con esas historias, vale? Ponteceso, Concello Inundable, 22 millóns de euros, 22 millóns de euros, Ponteceso, Neda, eu non sei canto nos van tocar dese 22 millóns, é que non me toca nada. Eu, hasta que me viña a conselleira e me diga, vanche tocar 2 millóns de euros, eu non o vou anunciar, Usted moi claro di, vanche tocar. É dicir, aquí non estamos... Perdón, estamos falando usted. É que parece que estamos discutindo como que hai que ir a falar cos... Antes, hai uns anos, íbase a falar co cura para arreglarse algúns problemas, e agora ides á Xunta e tedes como que pleitesía. Non, son cosas, é dicir, se hai un presuposto da Xunta, se hai un presuposto dos cartos que sexan, hai que mirar se Ponteceso se beneficia deses cartos ou non, pero non estar, por favor, aquí non o problema é ese, que cando está na Xunta o PP, o PSOE, pois non funciona, non ten obras, e cando está o PSOE o PP non funciona. É dicir, cando está o PSOE, os concellos do PP, digamos, pois teñen que morrer. E ao revés. Non hai ningunha objetividade para repartir estes cartos. É dicir, a prova estarme dando ti. Estarme dicindo que tes que ir, pedir. Isto non é así. Isto non funciona así. Non ten que... Bueno, funciona así. Non tiña que funcionar así. Non tiña que funcionar así. Estou de acordo outra vez coa moción. Hai que... Recordo que no primeiro debate que tivemos na casa dos veciños do Couto, falaba vostede seguido de que falara con Fabiola pa aquí, Fabiola pa lá, e ainda lle preguntei eu, pero quen é esa Fabiola? Porque tanta Fabiola, é dicir, estamos precisamente en contra dese caciquismo que vostede estou, en contra esa forma de actuar, se hai unha necesidade en Ponteceso de, por exemplo, do tema das inundacións, non ten que estar dicindolle, oye, mira, que teñen que saber que hai un problema de inundacións, e sexa do PP, do PSOE ou do Bloque o Concello, teñen que intentar arremañar o problema. Non así, non é ir a comprar, parece que anda comprando territorio por todas as consellerías ou por todas as diputacións, é dicir, un cachondeo. Cando seamos capaces de ver que as nosas necesidades se cumplen dentro, digamos, dun orden, é dicir, se somos aquí 5.000 habitantes e os presupostos vamos poñer un exemplo, da Xunta son 5 millóns, bueno, pois sabemos que dependendo do número de habitantes, pois ten que tocarlle uns cartos, e punto, non hai máis historias, o resto é todo cachondeo, parrandeo, e que se fixen este, que se fixen outro, e parando, se fixen outro, se fixen un demais para lá, mirade un poquinho de o que ides facer, e se non o queres publicar, non o publiques, jardo, pero faino. Jardo todo, espera, como antes facía outros, espera ao último ano, por suposto, di que hasta ahora, pois, había moito pufo, bueno, 400.000 millóns de deuda, e que, gracias a ti, arreglache o problema, e agora, no último ano, pois, veñen 400 millóns de obras, gracias á Xunta. Que é do que se trata aquí, hai que vender e vender. Nada máis. Perdón polo speech. Vale. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Empate, decides tú. Mantengo o voto. Non se aprueba. Seguinte proposta, Xosé Lois. Ben, a seguinte moción é
contra a suba de Sogama, en contra da suba do canon que os concellos abonan a Sogama pola xestión dos seus residuos. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia Sogama, que xestiona residuos de 295 concellos galegos, estableceu en 2019 as bonificación do 10% no canon de lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volume de lixo e envases lixeiros. Desta proposta beneficiáronse os concellos galegos que reduciron a cantidade de lixo xerado cumprindo un dos principios fundamentais na xerarquía de residuos. Polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2023 sabíamos a intención de Sogama de suprimir esta bonificación amparándose no aumento dos custos de luz e gas das súas instalacións, pero ante a gran resposta social que houbo por parte dos concellos a esta medida, finalmente o goberno galego tuvo que dar marcha atrás e sustituir esta medida por unha bonificación do 15% condicionada esta vez especificamente á implantación do contedor marrón e ao traslado aos recibos desa rebaixa. No pasado mes de xullo de 2024, Sogama anunciou a eliminación desta bonificación do canon para os meses que quedan de 2024, de forma unilateral. A consecuencia disto, desde o mes de xullo a taxa de Sogama aos concellos quedou fixada en 66 euros tonelada, suprimindo, ademais, a rebaixa do 15% a que se beneficiaban 118 concellos pola implantación do contedor marrón. Esta cantidade de 66 euros calculouse facendo unha media cos 68,05 euros de xaneiro a xuño e os 88,05 euros estimados para a segunda metade do ano. A media serían 78 euros, pero lle restan os 12 procedentes do Fondo de Cooperación Local. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente que no ano 25 incrementará a cota que pasará dos 66 euros actuais a 108 euros, o que vai ocasionar un gran impacto nas arcas municipais e, en consecuencia, tamén no recibo aos veciños. O motivo que alega a entidade para xustificar é o imposto estatal regulado na Lei 722. A realidade é que esta lei ven regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 18, que grava a incineración e o depósito en vertedeiro, por ser as formas medioambientalmente menos recomendables. Curiosamente, son as formas preferidas por Sogama. Incineración, o 60%, nada máis e nada menos, e vertedoiro, o 21%. É dicir, o sistema de xestión de lixo de Galicia, o 81% non se recicla. Isto obriga a Sogama ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter cambiado esa cifra do 81% que non se recicla. Brevemente, nos, desde o Grupo Municipal Socialista, solicitamos que a Corporación Municipal acorde instar a Xunta de Galicia a manter o canon establecido aos concellos galegos que estamos en Sogama de 66 euros por cada tonelada, manter esa bonificación do 15% do canon unitario cos mesmos requisitos, resultando un canon bonificado de 56 euros e que se reparta a contía de 12.100.000 euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Trátase do diñeiro que pertence ás entidades locais que foi detraído do Fondo de Cooperación Local, que achegue a Sogama a cantidade total recaudada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, incineración e coincineración de residuos, para promover a reducción da produción de lixo, trasladar a rebaixa aos recibos dos veciños, instaurar un programa de compostaxe e incrementar as subvencións ao Concello para a implantación de medidas que contribúan á reciclaxe, é dicir, canto menos lixo mandemos a Sogama, máis barato ten que ser a factura, que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM, Federación de Municipios, para determinar as condicións do canon para o ano 2025, ampliar as plantas de bioresiduos existentes como a que existe en Ponteceso. Ben, José Manuel, ten uso a palabra. Ben, estando de acordo en que
non se debe, é dicir, os impostos teñen que ser progresivos e teñen que pagar, non pagar todo o mundo os mesmos impostos. É dicir, estamos falando de que, por desgracia, pois en Ponteceso, hai xente que, cando ten que pagar o recibo da basura, pois, costalle moito. Se llevamos a subir máis, estamos fastidiados. O que pasa é que a Xunta o que está facendo é todo o contrario, é dicir, en vez de gravar as persoas que teñen, digamos, mellor poder adquisitivo, o que está facendo é que todo o mundo, digamos, todo o mundo pague máis a cambio de que os ricos pois sexan un pouco máis ricos. Mentre non se cambie eso, o resto é nada, leria, nada máis. Entonces, estando de acordo en que é importantísimo non subir máis a basura, hai que buscar outras formas, que se busquen outras formas para que digamos, non sexa gravoso para o Concello, senón que si se está, digamos, os gobernos, digamos, superiores teñen tanta visión, tantas ganas de axudarlle aos veciños e, sobre todo, aos pobres, pois que arreglen estes problemas que van a máis. É dicir, aquí os impostos van a vir, sempre son os impostos para todo o mundo, non os impostos, digamos, un pouco máis repartidos entre os que máis ganan e os que menos. Entonces, mentre sigamos así, estamos fastidiados. Terminou. Sí, sí. Roberto, temos a palabra. Bueno, lamento que o portavoz do PSOE non presentara isto de outra maneira, porque podríase haber discutido e falado sobre iso na Comisión de Transparencia. Estou abrumado polos datos que nos facilitou. Non sei se os fixo vostede esa moción ou quen ya asesorou, porque, lóxicamente, tantos datos, pois me gustaría poder habelos confrontado, poder examinalos, poder velos. Todo o mundo está de acordo en que non lle suban, nadie quere que non suban os impostos, lóxicamente, pero isto tiña que haber un estudio previo. Non podemos vir aquí a votar algo sen estudialo, sen falalo, sen contrarrestar as informacións que nos está dando, que seguramente sexan verdad, pero quen as fixo? A mellor fixo vostede, non sei se ten coñecemento sobre esta materia, ou quen o fixo para o Partido Socialista. Votar sí, porque queda bonito, seríamos ignorante se o facemos. Tampouco lle vou votar en contra, lóxicamente, porque todo o mundo non quere que nos suban impostos, pero isto debería ser tratado nunha comisión de transparencia, que, tamén o digo, espero que acudas a comisións de transparencia, que é onde todos podemos xuntarnos, poder falar, poder discutir, debatir e chegar a acordos. É o sitio. Por iso se creou a Comisión de Transparencia. Para poder chegar a acordos. Usted está dicindo que o alcalde non o recibe. Son cuestións que a vos os competen. Pero dentro desa Comisión de Transparencia, usted sí que pode falar co alcalde. E non o está facendo. Aí ten a oportunidade de facelo. Porque as comisións de transparencia garantizan que todos os concelleiros, neste caso os portavoces dos grupos políticos, podan falar co alcalde. Ese é o obxectivo. E non o está exercendo. Eu teño que absterme e gustaríame votar a favor disto. Pero non podo porque non sei os datos que me está facilitando se son verdad ou se son mentira. Moitas gracias. Juan, temos a palabra. Unha vez máis, nós volvemos a ver o debate de sempre. Comentamos sempre, pois, tamén xa se fai moi repetitivo. Toma a que cree o contrario que neste caso, se é PP contra PSOE, se é PSOE contra PP, sempre fai igual. Mais, si quere que alguna vez se teña atendido algo seu, se quere que se teña atendido algo seu, tras mocións en tema. Estás presentando todas, todas cantas leva presentadas, non sei se presentaría alguna. Todas temos que votar primeiro o carácter de urxente. Non se poden ler, ainda que se queira, non se poden ler as súas mocións, porque chegan, temos de
de mínimo hasta diante, as 4 da tarde, este non sei, pero por aí, máis ou menos, supoño que chegaría. Pero é igual, nós vamos nos este. Ben, Xosé Lois, coincido con Roberto que lle dixo, este ten un argumentario, como teño do noso partido, este ten un, eu teño outro. Vale, pero eu xa non vou usar o argumentario que me dou o partido, vale, vou usar datos que lle pedín, porque cando vin a moción, molestime e chamei a Fegán. Datos de recollida de lixo en toneladas, isto é o que podemos facer nós aquí, o que podo facer eu como alcalde, o que pude facer usted como alcalde cando fui alcalde. Ponteceso, 1944. Esa cantidad de toneladas que usted, a máis eu, compartimos goberno no ano 23, enviamos a Sogama. Vale? Non había contenedor marrón, a única medida que vin que usted máis ou menos usou é o reparto de composteiros. Vale? Nós, depois de estar escoitando quen por aí estaba facendo as cousas ben en recollida, empezamos a traballar. Primeiro, o contenedor marrón, acolléndonos a obrigación da Xunta, que antes de 31 de diciembre tiñamos que ter o contenedor marrón instalado. Temos o contenedor marrón e o camión no almacén, para empezar a repartir os contenedores marróns por todos os establecimientos e por todos os colegios. Reordenación dos contenedores. Estamos traballando xunto co técnico de medio ambiente para ordenar as zonas de contenedores e baixar os 1944. Vale, que iso é o que pode facer o Concello de Ponteceso. O Concello de Ponteceso o que pode facer é traballar no que eu podo decidir. Porque eu podía argumentar ahora o que me pon aquí o partido. Imposto estatal de vertido, eliminación da retribución que reciba pola planta termoeléctrica de Cerceda, que eliminaron, a Sogama, o goberno socialista, e o imposto estatal de produción de enerxía. Son os 3 argumentos que os podía dar redactando aquí esta mañá pola mañá. Non quero entrar nese xogo. E o que eu vou dicir é, Ponteceso mete 1944 toneladas a Sogama. Ou baixamos isto, ou senón, sí que non imos ser capaces de baixar a basura a xente. E para iso temos que facer un programa de contenedor marrón, composteiros, recolocación de contenedores, políticas onde se vai dicindo para as parroquias, señores, por favor, usade o composteiro, usade o contenedor marrón, e baixar estes 1944. Porque, increíblemente, temos 5.399, vale? Xa non vou falar das subidas que anuncia algún goberno socialista, algún do Bloque, que fai 2 días na prensa, gobernos do Bloque, gobernos socialista, non do PP, que os do PP vamos vir tamén, anunciando subidas na taxa de basura. Gobernos socialistas, que usted antes elogiou aquí. Vale? Pero nós, poñémonos en comparación con Malpica, e tiramos máis toneladas que Malpica. Poñémonos en comparación con Coristanco, e tiramos 100 toneladas máis que a Coristanco. Ese é o noso problema. O noso problema é que os nosos datos son penosos. Penosos, a parte dos custes que temos, pero os datos de envío a Sogama son penosos. Damos vergonza como pueblo. O alcalde ten que poñerse a traballar con isto. E usted, como a min, somos culpables os dous disto. Usted e eu, que fomos alcaldes nos últimos anos. Entón, isto todo que trae usted aquí hoxe, moi ben. Eu non vou levantar a man, teño claro. Vale, eu non vou levantar a man. Eu sei que teño que traballar con este dato, que eu sei que pedín os datos. Vale, e vou empezar a intentar corregir isto. Pero se non somos capaces de corregir, vai ser moi difícil prometerlle a xente que imos baixar a basura. Porque os custes, solo de custes a maiores, Ponteceso vai ter para o ano que ven 33.954,80. Cos mesmos envíos a Sogama, enviando as mesmas toneladas que no ano 23, imos pagar 33.054 máis. Esa é a realidade. Todo só nos queda baixar envío a Sogama. Moi ben. Estamos de acordo no tema de baixar a produción de residuos, vai contar co apoio do Partido Socialista, de feito, estamos contentos de ser os que traemos este tema ao pleno, igual que trouxemos o tema de que non se suba a auga aos veciños, e de que levamos 10 anos consecutivos de conxelación de impostos, vamos a intentar por todos os medios que non se lle suba a basura aos veciños tamén. Entonces, aparte de reducir a cantidad de residuos que se mandan a Sogama, queremos que é importante que se aprobe esta moción, porque canta máis contestación social haxa e municipal en contra de que se lle suban a taxa de Sogama, máis éxito imos ter. Como vostede di, o problema vai a ser primeiro para o Concello e despois para repercutir os veciños a alza dese recibo. Igual que cando antes falou da auga e nós lle dixemos
que nós en 8 anos fomos capaces de liquidar a débeda que nos pedía Espina Delfín e deixala a cero. De feito, cando a Diputación publicou o Plan de Obras e Servicios, unha das condicións era que se había facturas pendientes non se podía dedicar nada a obras nin a inversións, solo a pagar facturas. Pois nós tuvemos varios anos o certificado de cero deudas pendientes, con máis de 60 días. Entre elas as de Espina Delfín. Entonces, conseguimos liquidar a débeda que nos pedía Espina, máis de 800.000 euros, cando chegamos á alcaldía. E conseguimos ter cero subidas en basura. Pois agora vamos a intentar conseguilo. E unha das maneiras de facelo é con esta moción. Por eso nos traémola para que se aprobe. Ben, o PP levantará a man, sin maior problema, se se incluye na moción supresión do imposto estatal sobre o vertido de incineración, eliminación da retribución que recibía a través da orde ministerial a térmica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. Está na súa man. Iso é unha directiva europea. Entonces, xa sabe cal é o sentido do noso voto. Non se pode eliminar, porque temos- Europa pide Xosé Lois, reciclaxe, non acabou- incineración e vertido. Acabou o debate. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? En contra, non aprobar. Ben. Voto de calidad. Pasamos ao turno, último turno do pleno. Luego se pregunta. Rogos e preguntas. Xosé Manuel, ten algo que preguntar? Vou facer pouquiñas, non? Ben, agora unha delas. Agora que temos alcaldes de barrio, gustaríame que me contara cales son as competencias. Se as reunións trimestrais que di que vai a facer con eles van a contar con empregados municipais para levantar actas, ou se é simplemente reunións de amigos, vamos. É dicir, quería cales son as competencias e se hai alguén que levante actas destas reunións. Algo máis? Mais, sí. Outra, non? Outra. Sí, sí. Fixeron unha limpeza na estrada que vai a Malpica, polo menos controvertida. Para algúns, moi ben, para outros, como a min, non tan ben. Non sei se contaron cos permisos adecuados para facelo. O que sí quero é remarcar que cortaron especies, digamos, autóctonas protegidas. Sen embargo, deixaron unhas especies, bastantes ademais, que rompen o equilibrio, é dicir, son plantas, digamos, que invasoras. E ao mesmo tempo, tanta limpeza, e resulta que se van a ver, non é un invento meu, agora xa están moi tapados, pero deixaron 400 millóns de plásticos por allí. É dicir, cortaron os árboles e deixaron os plásticos. Unha cousa moi extraña para facer isto. E están ali, moitos. Entón, era simplemente para recordarles se os podían ir recoller. Esta só. E outra máis, quixera que me comentara, que me dixera os gastos destes meses de atrás do camión da basura. Creo, así a ollo, que estuvo sobre 3 meses parado, máis ou menos. E houve que traer, por suposto, outro camión alquilado. Entón, quería saber canto custou ese alquiler e por que non se remañou. É dicir, agora as pezas do camión amañado, supoño que non virían, non sei, nun velero, chegan dun día para outro normalmente, poñe unha semana, pero 3 meses o camión parado, coa cantidade de cartos que costa o alquiler dos outros, quería saber exactamente canto gastou, tanto no amaño como no alquiler, ou, bueno, o que fixeran. E nada máis, Pauxe. Roberto, ten uso da palabra. Teño un rogo consistente en que, polo señor alcalde,
se contacte con urxencia ca empresa xudicatoria da obra de Limiñoa para que se poñan a maior inmediatez a facer a obra. Moitas gracias. Juan. Xosé Lois. Ben, temos unha serie de rogos e preguntas. O primeiro, en busca de eficiencia na xestión dos recursos, pedimos un plan para a licitación en procedimento aberto dos servicios con contrato vencido ou sin contrato, ou daquelas contratacións que son recurrentes para o Concello. Vale? Buscando sempre a eficiencia e o aforro. Antes falou do tema del estimonio, non correspondía na moción, pero, bueno, nos consideramos que desde o mes de marzo pódese buscar un acordo, vale, para dotar 300.000 euros a ese convenio, porque a Diputación pon 1.200.000 euros. E costou sacar adiante eso. A Diputación pon 1.200.000 euros entre os 900 e pico, casi 1 millón de euros que pon para a obra, máis os 180.000 euros ou 170.000 euros que puxo para as expropiacións. Conta con todos os permisos despois de anos de tramitacións e os veciños da Graña, por fin, poden chegar a ese soño de ter o alcantarillado moi cerca. Non é o mesmo ter o alcantarillado a 2 kilómetros que telo a 10 metros, a 20 metros ou a 50 ou a 100 metros. Co cal, por esos 300.000 euros, eu creo que nos podemos sentar en calquera momento, facer unha modificación de crédito como as 3 que fixo hoxe e dotar a ese convenio del estimonio e non ter parado desde o mes de marzo, ter as sendas que poden salvar vidas, as sendas a cara a Graña e, sobre todo, ese objetivo de ter o saneamento á Graña. Chegar co saneamento ata o cruceiro da Graña, ata o cruceiro que hai baixando para a Graña. Eu creo que é importante ese compromiso. Ben, a parte da licitación dos servicios, lembrámoslle o que lle dixemos antes. O proxecto para conseguir os 2 millóns de euros para o alumbrado municipal saliu a concurso, me parece que eran case 80.000 euros e axudicouse creo que en 60.000. É un proxecto moi completo para renovar todo o alumeado municipal de todo o Concello, malos cuadros eléctricos, que están nun estado lamentable. Eu diría que incluso peligroso, de provocar algún accidente. Entonces, xa que temos ese proxecto que pagou o Concello e que se licitou en procedimento aberto, vamos a aproveitarlo e vamos a intentar conseguir financiamento para a renovación do alumeado. Eu creo que é un tema que non pode esperar. E de verdade, tómese en serio o que lle digo de controlar as horas que encende e apaga o alumbrado, porque polas mañás os rapaces están collendo os autobuses en Tella e na Bugalleira moitas veces oscuras. E iso non pode ser. E hacia Pazos tamén. E máis zonas do Concello. Cando pola mañá os rapaces van a coller o transporte, o alumbrado ten que estar funcionando. E cando na rúa Aduana hai comercio aberto ata as 8:30, non pode encender ás 9 o alumbrado. O alumbrado ten que encender cando anoitece. Vale? Sobre todo nas zonas urbanas para seguridade vial nos cruces de peóns e para axudar o comercio e a hostelería de Ponteceso. Ben, o seguinte rogo é que atenda a todas as solicitudes que lle fixemos na proposta de pleno extraordinario que decidiu non celebrar atendendo a necesidades da parroquia do Concello, que lle lembramos neste momento, que recuperar a ruta cicloturista de Corme Porto e Corme Aldea que se celebraba todos os veráns ata San Adrián e Faro Roncudo. Vamos a recordar, levaba máis de 25 anos esa ruta e queremos que se recupere. Non costa tanto diñeiro, é unha cousa moi bonita no verán, cando está Corme cheo de xente, ver as bicicletas rodando e a máis sitios preciosos e cheos de historia e patrimonio do noso Concello, como son esos lugares emblemáticos de Corme Porto, a Pedra da Serpe, San Adrián, o Faro Roncudo e a festa na Ribeira, xente levando bicicletas, e sempre é unha maravilla. Rectifiquen e recuperen eso que eliminaron. Segundo, recuperen o cine de verán que había antes na pandemia. Nos pedímoslo a principios de xullo neste pleno extraordinario que non quixeron recuperar. Eso é unha cousa bonita tamén. O tema do cine do verán. En moitas aldeas
era casi a única actividade cultural que había no verán. O cine de verán, mala festa da parroquia. 4. Ampliación a 2 meses de verán na Praia do Osmo do programa de kayak e paddle surf e inicio do programa no Río Anllóns o resto do ano. O tema do piragüismo e o paddle surf no Río Anllóns é un tema estratégico, non só de turismo, sino tamén de deporte, para facer do noso concello un destino particularmente adaptado para deportes acuáticos e deportes de aventura. O tema das piraguas no Río Anllóns hai que promover. Por qué? Porque 10 meses ao ano o noso Río Anllóns é fantástico para practicar ese deporte. E 2 meses de verán, xullo e agosto, tamén é importante promovelo na Praia do Osmo, igual que o hai en moitas outras praias. Tamén lle pedíamos rematar dunha vez a execución do abastecemento de Langueirón nas súas 2 fases. Lembrámoslle que unha delas ten un convenio que conseguimos arrancar a Sogama de 100.000 euros para a súa execución. A execución urxente das obras de reparación pendentes nos viais. Antes saliu o problema da parroquia de Tallo. Xa houve varios veciños que me estuveron mandando mensaxes de como están en Tallo moitísimas pistas, pero que non é só en Tallo. Hai moitos sitios máis do concello que están en un estado lamentable de conservación e hai que facer os proxectos de asfaltados. E os proxectos hai que asfaltar no verán. O que non se pode pretender é asfaltar cando chove, porque iso non sale ben. Estuvemos todo o verán sin ninguna obra de asfaltado en ningún lado. Carretera que vai de Ponteceso a Corcoesto, dirección Corcoesto, en Anllóns. Casi impracticable. Pois no verán é cando hai que facer as obras, porque eu vexo outras administracións que estuveron todo o verán asfaltando. En cambio, en Ponteceso, é que non había unha sola obra de asfaltado en todo o concello. O único que se facía era o aparcamento de Valarés que fai a Diputación e máis a obra da trave de sacar a auga do campo da feira. É o único que había, pero obras de asfaltado hai que dotalas e planificalas para facelas no verán, que é cando se pode asfaltar. Número 7. Presentación pública dos resultados da auditoría enerxética, que di que está rematada, que a colgue na página web. Xa llo pedimos varias veces. E, por último, todavía hai asociacións e todavía hai comisións de festas que non viron un solo euro de axuda no que vai de legislatura. E levamos 1 ano e 6 meses. Entonces, pedímoslle que poña en marcha xa esas transferencias, esos apoios, o traballo tan importante que fan as comisións de festas e todas as asociacións culturais e deportivas do concello. Algúna creo que lle está pedindo un local para reunirse, que non é tanto pedir. Ben. Quere formular ahora as preguntas ou... Vai contestar a esos temas ou... Vou contestar vou. Pero quere formular as preguntas ahora ou queres formular... Non, prefería que contestara a esos asuntos, que son importantes. Alcaldes de barrio. Este é un proxecto que levaba o Partido Popular na súa lista, na súa programa, perdón. O objetivo deste proxecto era nomear unha persona de confianza do equipo de goberno en cada unha das parroquias, vale? Os cales foran a vivencia directa, o día a día en cada parroquia do que sucedía, é un elemento transmisor para que o alcalde e o equipo de goberno teñan de primeira man todo o que está sucedendo. Reunións trimestrales. Eso non leva que calquera alcalde de barrio vais a poder presentar e traernos necesidades e nós tendremos con eles en todo momento un diálogo continuo. Vale? Non vai haber ningún funcionario nesas reunións, ningún funcionario, sí que o equipo de goberno que queira asistir pode asistir ás reunións porque non vai haber, e vai haber alcaldes de barrio de todos os colores, non do PP, vai haber alcaldes de barrio de quen nós estimemos que é unha boa persona para representar a parroquia. Limpieza de carretera de Malpica. As competencias? As competencias sempre pasarán polo alcalde. Vale? Todas as competencias dun alcalde de barrio teñen que estar delegadas na alcaldía. Non son órganos políticos. Non sei. Bueno, hostia, sabiu ben, porque usted estuvo en gobernos, usted estuvo en política cando hubo alcaldes de barrio. Usted leu o que pon a Xunta de Galicia sobre eso? Bueno, ten unhas competencias. Vale. As competencias están delegadas na alcaldía. Repito. Vale, perfecto. Limpieza de carretera en Malpica.
posiblemente na limpieza de carretera de Malpica haxa xente a favor, xente en contra, nós fixémolo con toda a boa intención do mundo, vale? Intentar, como fixemos noutros regatos que veñen a Ponteceso, intentar que non, se somos capaces, poñer o noso grande area para que a Ponteceso non se inunde. O que se encontramos... É que é ao revés, pero bueno. Vale. Estaba dicindo, as probas están aí, non... Esa é a súa teoría. Hai outras persoas non que é teoría, é o que pasou. Vale. Hai outras teorías que din o contrario. Vale. O que si vimos, cando limpamos o regato, vale, que ustedes estuveron 8 anos no goberno, uns 4, outros 8, vale, e a comitida que vai para o campo de fútbol estaba no regato. Eso sí que o vimos. Eso sí que o vimos. E temos que chamar a Fanosa de urgencia que viñera a levantar a comitida toda que vai desde a Boza ao campo de fútbol. Eso que vimos, todo polo regato. E chegamos ali, eso sí que os nenos teñen riesgo. Que me está dicindo? Estou dicindo que a cometida de luz que vai para o campo de fútbol estaba polo regato. Usted foi concelleiro de obras aquí, neste goberno, fai 8 anos. Sí. Vale, eso non me di. Eso non me di que usted sabía que esa cometida iba polo regato. Non. Non o sabía? Non. Bueno, pues, pode ver que estamos... Usted tampouco sabía, polo No, que vexo. detectei no outro día. Usted cantos anos foi presidente do Ponteceso? Sí, moitos. Pero non era a miña responsabilidade decidir por onde iba a cometida. No, eu non estou dicindo responsabilidade, estou dicindo tampouco sabía. No, pero usted era concelleiro de obra. Sí, e? Vale. Eso sí que o descubrimos fun concelleiro de obras, pero non sei por onde van as tuberías todas da auga, como comprenderá. Escoíteme, doulle a razón, señor Iroa, claro que sí. Pero a única cometida que hai para levar a luz ao campo do fútbol, a única cometida que hai, unha cometida importante, que non é unha cometida calquera, que vai ao campo do fútbol, vai polo regato que vai neste moño. Eso non se viu, no seu momento. Non. Vale. E de todos os xeitos está ali o transformador, ou sea, eu sei que ali está o transformador. Iso hai, de todos os xeitos tamén, podo dicir que foi unha obra maravillosa do señor Fondo, do Partido Popular, pagado pola Xunta, mas pola Diputación. Unha obra moi ben feita, é dicir, xusto, xa que fala vostede, xusto, collemos unha zona inundable, xusto, rellenámola, e ao rellenar que faz? Quitas terreno para as inundacións e xusto poñen aí o campo de fútbol. O Partido Popular. Xa sei que me vai dicir que usted é unha cousa nova, pero sigue sendo o Partido Popular. Escoíteme, o señor Porteiro, que naquele momento estaba no goberno, sabe a miña discusión co anterior alcalde por esa decisión. Eu naquele momento si que era presidente do equipo de fútbol. E o meu enfrentamento con esta xente, cando era goberno, por modificar o campo de fútbol onde estaba a ubicación actual, foi grande e manifiesta. Grande e manifiesta. Vale? Pero está dicindo que vostede que non era a súa responsabilidade, a decir, a ver, non era a miña responsabilidade cometida, non mezcle cousas. Estamos falando do campo de fútbol. Eu digolle, eu naquele momento como presidente do club manifestei a miña desconformidade co campo de fútbol salir onde estaba. Vale? A cometida é outra cousa. A cometida de línea que leva a luz ao campo de fútbol está polo regato. Iso sí que o descubrimos outro día cando estábamos limpando o regato. Co peligro que iso ten. Iso sí que o descubrimos. Camión de basura. Vamos a pasar os gastos que tuvo o camión de basura. Non foron 3 meses. Vale? Non chegaron a 2 meses. Vale? Non chegaron a 2 meses. E vamos a pasar os gastos detallados, tanto que tuvo na máquina como na caixa. Vale? Tuvo 2 averías grandes. Unha, o camión en sí, e outra, o equipo que leva detrás. E tamén lle vamos a pasar os custes que tuvo o alquiler de camión. Non se preocupe. Mandarei mañá a Fernando que lle envíe un correo con eses gastos. Moi ben. Roberto, Limiñoa, hoxe estuvo con Campresa e pediñe, por favor, que arrancaran xa. Vale, volviño a dicir. Vale? Idai, que me comenta usted, se non escollen esta modalidade, escollen outra, vale? É polo medo a tardar en cobrar o IDAE. E usted ten que entender que teñamos medo con isto cando hai concellos do lado, Cabana, volvo a dicir, e Vimianzo, que están pendientes de recaudar ese diñeiro desde fai anos. Hipotecaríamos totalmente a economía do concello se nos lanzamos como a locos a eso e despois non percibimos o diñeiro. Tendríamos un riesgo. Entonces tiramos por outra idea. Vale?
Non digo que sea mellor nin peor, a nosa idea foi outra. Vale? Pero ten un proxecto aí de 80.000 euros. Vale, xa sí que teño un proxecto de 80.000 euros, pero que non vou tirar por a línea do IDAE. Non vamos a tirar por esa línea. Ruta cicloturística, xa lle contestei. Consultamos aos técnicos. Totalmente. Porque senón dame pena, porque está un lote de tempo co Bran, xa ven outro Bran, imos seguir no outro Bran, entón xa lle vou explicar eu dunha santa vez. Vamos a ver, Padel Surf, 4 participantes, 18.000 e pico de euros, vale? E 4 ainda non asistían todos, que sí, que no verán, ao mellor en vez de facer 2 quendas, podía facer 4, pero se tuvera orzamento, non o teño. Vólei playa, iden de lo mismo. Non hai participantes, non podemos facer un equipo, únicamente que vai a buscalo ao Concello do lado. Ciclo turístico, vale, 14 parroquias temos. A Graña, Añóns, San Xián de Brantoas, o San Martiño de Cores, San Adrián de Corme, Cormaldea, Cormeporto, San Tirso de Cospindo, Lanqueirón, Nemeño, Niñóns, San Salvador de Pazos, Santo André de Tallo, Tella e Xornes. 14 parroquias, non só 2. E van pasar polas 14, o día da bici. Vale? Mentras sea concelleiro de deportes. Cando este sea concelleiro de deportes, paga como vexa. Pero vai pasar polas 14 parroquias. Mais nada, espero que lle quede claro, porque xa ven outro Bran, e non vai a ser que sigamos aínda ca mesma teoría. Cando fixemos vólei playa, houve casi 50 participantes. Pois cando faría usted, eu tamén podía facer un programa de verán estupendo, pero se non lle pagaba os monitores. Fácil, era moi fácil. Entonces, adapteime, estou falando eu, entonces adapteime ao orzamento que tiña. Vale? Entonces, xa está. Espero, algunha pregunta máis? Sí, se van a recuperar a actividade do inverno de kayak e padel surf. Estoulle dicindo que non. Non hai participantes suficientes. Pa 4 participantes, 18.000 euros, eu non sei onde usted entende que eso sea algo para promover. Xosé Lois, o que lle está dicindo Raquel, temos que ser un pouco serio. Raquel preguntoulle ao seu departamento, o Departamento de Deportes, número de participantes nas anualidades anteriores. Coño, número de participantes nas anualidades anteriores. Se tuviéramos 50 participantes, como vostede di, que eu non o sei de memoria, cree que Raquel non faría actividade? Pero estaremos tan locos. Hostia, se hai unha actividade que ten 50 participantes, a primeira, a técnica diríalle, apostado por esta actividade que é a correcta. E non sei, mañan é de pedir o dato, pero extrañame moito que sean de 50 pero así vamos participantes. perdemos a cociña, perdemos todo. Acaba de dicir 50... Cada vez hai menos actividades, alcalde. Eso non é verdade. Acabamos de meter en todas as parroquias actividades. Acabamos de meter 40.000 euros en actividades nas parroquias. Repartidas, como di Raquel, moi ben Raquel, entre Raquel e Marisé organizaron un tema. En todas as parroquias, cestería, uso do móvil, tal, todo o que podemos. Vale? Que hai que intentar facer máis? Seguro que sí. Vale? Pero os criterios dictaminas un técnico co equipo de Raquel, é máis a concelleira Raquel. Non o concelleiro chega ali e improvisa, non, vamos facer padel surf, non, consúltense, vense os números de apuntados que houve nas anualidades anteriores e tomase datos. E a partir de aí, tómase decisións. Todas moito éxito, todas estas actividades. Abastecimiento en Langueirón. Estáse terminando a obra, vale? E a pesar de que José Manuel parecelle... Tuvemos un problema grandísimo, encontrámonos que lanzamos a agua á rede de Langueirón e reventaba por todos os lados. E tuvemos que falar. E que faltaba? Faltaba no proxecto diseño dunha reductora. E tuvemos que gastar cerca de 10.000 euros nunha reductora para poder levar o abastecimiento a Langueirón, porque senón non podíamos lanzar agua, porque a presión de salida era en torno a 14 kilos, e non podíamos, e por iso tuvemos que... E chegou a 17, me di Constantino. Entón tuvemos que tomar a decisión de falar con Espinelfín e co técnico e dicir, oi, hai que meter unha reductora de presión, porque senón non somos capaces de lanzar agua a Langueirón. Cando van a ter todos os veciños de Langueirón acceso, que podan darse de alta? Nos próximos días. Todos. Todos. As dúas fases.
Todos Todos os que o soliciten. os que se den de alta no servicio de aguas, todos. Estamos moi cerca de terminar a obra. Vale? E o convenio con Sogama. Está claro, somos os primeiros interesados en terminar a reclamar o convenio con Sogama. Que, eso foi unha boa gestión súa. Do Concello, digamos. Vale. Do Concello. Pero para que vexa que eu lle recoñezo que cando se fai ben as cousas, que lle recoñezo, foi unha boa negociación. Vale? Comisións de festas, clubs e asociacións, estamos procedendo ao pago de todo o mundo. E isto, creo que sabe ben como pagou este a última anualidade. Entón, isto ten que ser legal e dicirme que o estamos facendo ben. Estamos pagando a todo o mundo, vale? As comisións de festas, todo o mundo que se veu aquí, cos gastos da festa, nós ben ou mal dictado o criterio, determinamos que cada parroquia tiña 1.000 euros e así o fixemos. Os clubs de fútbol, creo que tiñan, non me acordo agora, 13.000, tuveron xa o adelanto dos 60, e agora estes días están traendo a justificación restante, pagase o 40 restante, o sea, está todo o mundo recibindo a subvención. Non é verdade isto que non estemos pagando. Vale? E os resultados da auditoría energética, primeiro, témonos que sentar nós, velo nós, é verdade que chegou, pero ainda non nos sentamos co auditor para que nos veña e explique os tres como vai, e depois colgaremos sin maior problema. É de todos, non é nosa auditoría energética, é de toda a xente que queira ver. Entón non hai que cociñala, ni sentarse, hai que publicala e punto. Vale, pero primeiro queremos ver nós, e estou dicindo, queremos ver nós. Eu non a vou levar para casa. Vamos a ver, e unha vez que nós os tres a vexamos, depois colgaremos sin problema ningún. Ben, preguntas. Cando van poñer en marcha as nosas mocións aprobadas en pleno? Por citar algunhas, dotar un solo público para a construción dunha residencia de maiores á Xunta ou á Diputación, xa que hai maiores de Ponteceso que se ven obligados non só a marchar do noso concello, sino a pagar máis de 2.000 euros por mes nunha residencia privada. Por poñer un exemplo desa moción, cando a van a poñer en marcha? Que xa llo pedimos varias veces. Non hai nada avanzado nesto. Vale? Roberto, é unha das cousas que falamos cando estuvemos en negociacións con Roberto. Roberto falaba da necesidade para Ponteceso de algo similar a isto, pero non temos aínda claro, para iso encargamos unha auditoría que nos diga que é o que necesitamos. Vale? Actualmente o que sabemos é que temos unha casa do maior máis, vale? Temos unha casa do maior máis, e por hora o que podemos dicirlle a xente, que vai haber 2 casas do maior con capacidade para 10 personas. Pero o dato di que temos 10 plazas e ahora mesmo están ocupadas 4. Coste 0. Iso é unha realidade que nos ten que facer pensar. A realidade é que temos 10 plazas e temos 4 ocupadas. Non enchemos nin as 10 que temos. Vale? Entonces, hostia, exigir unha residencia cando temos 10 plazas e non cubrimos nin as 10, pero bueno, nós estamos traballando no proxecto, ele é o primeiro interesado, é o que está pedindo todos os días, e nós estamos traballando nesa idea, vale? Pero hai un acordo plenario para dotar ese suelo. Vale, pero que... Hai máis dun ano xa. Vale, estou dicindo, cando teñamos claro, apostaremos con claridade polo modelo que sexa. Residencia, geriátrico, polo que sexa. Que a Pero Casa do Maior non resolve a un dependiente. A unha familia que ten un dependiente que resolve como unha residencia. Xosé, por favor. Usted, acórdese que lle dixo que mentira, e jódeme, de verdad, que me quero levar ben con usted. Pero é que me pon difícil. Usted dixo que tiña un acordo con a Fundación Amancio Ortega, coño. Usted dixo aquí. Resulta que eu teño contactos coa Fundación Amancio Ortega e dime que usted ni manteu a primeira reunión, coño. Entón non podemos dicir eso, eu non lle podo dicir a xente que eu vou facer aquí un geriátrico, vou facer aquí algo, cando ainda non teño un primeiro avance. Temos que ser un pouco serios, Usted sabe que eu teño contacto na Fundación de Amancio Ortega. E vai usted, tira esa piscina e di, non, eu falei coa Fundación e teño un medio acordo con eles para facer isto aquí. Para ver, joder, vamos a ser serios. Estamos traballando. Tan pronto, ojalá teñamos avances. Vale, pero primeiro
ímonos a acoller ao tema das casas de maiores, intentar, hasta o final da orden, que creo que é finales do 27, se non me equivoco, Roberto, non? Hasta o final do 27, intentar dotar de cantas máis casas do maior teñamos, mellor. A partir de aí, podemos ir a máis. Xa o vamos loitar nesta legislatura, Non lle vou contestar o da Fundación porque non é o debate. O debate que nos interesa é: hai un modelo alternativo, se a Xunta non quere facer máis residencias, hai un modelo alternativo da Diputación. Xa hai 3 concellos adheridos, vale? Un que é con alcalde do PP, outro alcalde do PSOE e outro alcalde do Bloque. Lois, Todo pasa polo terreno. Hai que dotar un terreno para a Xunta e para a Diputación para unha residencia. Vale. Non podemos renunciar a eso. Temos un ciclo de sociosanitario que non o ten nadie hasta fe. Vale. E non hai moitos na provincia da Coruña. Non podemos renunciar a dotar a Ponteceso dunha residencia, porque Cabana ten un centro de día, verdad? Pois nós podemos ter unha residencia. Malpica tamén ten un centro de día, e pregunte yo ao alcalde Non Malpica... ten un centro de día. Pregunte... Ten un proxecto, unha promesa. Eu digo Cerrado. que Cerrado. Cabana ten un centro de día. Cabana sí. E é do consorcio. Cabana sí, pero é do consorcio. É do consorcio. Non é do concello, Vale, é do pero consorcio. aquí non falamos de facer unha residencia, falamos de darlle un suelo municipal para que fagan a residencia. Vale. Solo darlle o suelo, e temos o suelo, vostedes saben que hai suelo, é máis que ten unha maioría no pleno e nós vamos a apoiar para modificar o plan xeral, o que faga falta, para dotar a Ponteceso dun suelo para unha residencia. Ben, segundo tema. Ben, o problema da vivienda en Ponteceso, vale? Que poña a disposición do Instituto Galego da Vivenda e Solo, está falando a Xunta de aumentar os orzamentos destinados a vivenda. Cando lle decimos que hai que comprar casas vellas en Corme, que están en ruínas, para destinalas a vivenda habitual, non lle estamos falando de fantasía, é o que está facendo a Xunta de Galicia en moitos cascos históricos de toda Galicia. E en Corme hai un problema moi importante de población, de caída da población. Vostede falou antes do colegio fixo referencia ao colegio de Corme. E que se non facemos nada por atraer población a Corme, claro que Corme está quedando sin habitantes. E nós traemos o tema da vivienda. O plan Resurbe é adaptado ao casco histórico de Corme. Pedímoslle que o poña en marcha e que lle ceda ao Instituto Galego de Vivenda e Solo os solares, as casas que teñan municipales en desuso, os solares municipales que fagan falta para a construción de vivienda protexida en Ponteceso, porque iso axuda a manter a poboación aquí, no noso concello. Ben, máis? Que proxectos ten sobre eso? Usted sabe de que vai o plan Resurde, ou consultou en internet, viu o plan Resurde e lanzouse aquí. Sabe de que vai o plan Resurde? Usted sabe, eu fui a Mondoñedo ver o plan Resurde, creo que foi Marixé comigo. Fomos un dos días que fomos alá, cando fomos co SAF, eu fui ver o plan Resurde. Sabe que está aplicado a unha serie de núcleos históricos, os matices que hai que ter para adherirse a un plan Resurde. Sabios? Pregúntelle, sabios? Sí, adaptado a Corme. No, adaptado... O casco vello de Corme. Usted teñe que ofrecer a Xunta un número de vivendas que o noso Concello ahora mismo non temos en propiedade. Temos o Concello que vivendas lle pode ofrecer a Xunta para facer o plan Resurde. Como lle ofrecemos eso? Estás comprando a Xunta. En Betanzos, en Noia, en moitos cascos históricos. É a Xunta que compra esas vivendas en ruínas, abandonadas. Xa sei que é a Xunta quen compra vivendas, pero con unha serie de condicións onde o Concello ten que entrar. Nós somos capaces de entrar. Somos capaces de entrar nese plan. Que as aportacións que temos que facer somos. Porque é moi fácil dicir que hai que crear un plan Resurde, pero pois hai que facer aportación municipal, E de onde sacamos o diñeiro? Están facendo en Betanzos, están facendo en Noia, en tantos cascos históricos, igual que en Corme. Mira, fun a Mondoñedo en especial porque é un pueblo que máis ou menos podría ser é máis pequeno que nós. E fun ver como o facían. Estuve co alcalde de Mondoñedo. Entonces, non é fácil facer o plan Resurde. Non é fácil. Tes que ter unha serie de connotacións que nos vai costar traballo xuntar. Vale? Que o estudiaremos? Eu apunteino. Voume volver a sentar con esta xente. Pero dígolle que non vai ser fácil, porque nós temos que facer unha aportación económica. Entenden? E ten que dotar a Xunta ben, fai a inversión, e despois tes que ter demanda. E non sei se nós non estou capacitado xa para dicirlle usted que temos esa demanda tan grande como usted di, de vivenda en Corme. Non sei, ojalá sexa verdade, Ojalá. Faleille antes de incentivar o registro de demandantes de vivienda. Vale. Porque hai xente buscando pisos en Ponteceso. Eso sí que o hai.
Ben, e por último, pedíalle o tema da licitación de postos de traballo para que esos 330.000 euros que subiu o gasto municipal beneficien a todos os traballadores e traballadoras do Concello, e non só uns poucos. Vale, repítolle, a RPT está adxudicada e volvelle a decir que non estou de acordo en que subiu o gasto de personal. Todo o contrario, o gasto de personal do Concello baixou. Eso teño clarísimo. Capítulo 1 é algo que traballamos durante todo o ano, a señora interventora, mas eu. Capítulo 1, que é o gasto de personal. Estuvemos todo o ano traballando en contener o gasto no capítulo 1. Medio ambiente, Silvia, foise. 2 municipales, non convocamos plaza. Emilio, foise. Entón, é imposible que o capítulo 1 teña un sobrecoste de 330.000 euros. É imposible, porque só neses 3 puestos, os mesmos, levamos 170.000 euros que salen do capítulo 1. Do capítulo 1, se fora como usted di, o capítulo 1 tendríamos 300.000 máis. No presuposto iban 2.360.000, 2.660.000 serían, como di usted. Datos da conta xeral, non do orzamento. O orzamento é unha previsión, a conta xeral é a realidade. Vale, volvo a repetir o que... Memoria do orzamento. Vale. Memoria da conta xeral. Perfecto. Nós, nesta anualidade, temos menos custes de personal que na anualidade anterior. Eso garantizo yo. Ben, sin outro tema maiores, damos por finalizada a sesión.